Bueno, pues damos comienzo a este pleno ordinario. Buenas tardes a todos e a todas. O primeiro punto do orden do día, aprobación da acta da sesión do pleno do Concello que tuvo lugar o 26 de agosto de 2020. A acta foi vos enviada. Se queréis comentar algo, procedemos a votación. Votos a favor? O acordo sería aprobar a acta da sesión do pleno e incorporar o libro de actas do pleno do Concello, utilizando a asignatura do secretario do Corporación do alcalde conforme ao artigo 103. Entonces, por lo tanto, aprobar por unanimidade. Bueno, pasamos ao punto número 2, proposta de modificación da ordenanza municipal reguladora de prestación de alimentos. Esta ordenanza fora no pleno de agosto, xullo, había quedado en la mesa para facer unha modificación na cal, ao final, decidiuse unha redacción de a miña secretaria. Sí, o acordo sería aprobar inicialmente a modificación da ordenanza municipal reguladora da prestación de alimentos, dándole unha nova redacción aos artigos 2, 4, 5, 6, 7 e 8, incluindo un novo artigo 3. A Comisión Informativa acordou engadir un último parágrafo do artigo 7 da citada ordenanza, excepcionalmente naqueles casos nos que o Departamento de Servicios Sociais estime que poidan existir dúbidas no tocante a valoración dos anteriores factores, poderá solicitar a través da Alcaldía de Presidencia que o expediente sexa avaliado pola Comisión Informativa correspondente. Segundo, iniciar un período de exposición pública do expediente, publicado no boletín de edictos da Casa do Concello no boletín oficial da provincia por un plazo de 30 días antes, dentro dos que os interesados poderán examinarlo e presentar as reclamacións que estimen oportunas. E terceiro, levar a definitivo o acordo que inicialmente se adopte se non se presentan reclamacións ou alegacións e da aprobación inicial. Si todo é correcto, facemos a votación. No, falo. Sí, fala. No, que esa comentamos no pleno, na comisión informativa que estaba en el acordo de A ver, que se negará, procedemos a votación. Votos a favor? Entonces, por tanto, aprobado por unanimidade. Punto número 3. Proposta de acordo dos días de festa local de carácter retribuído e non recuperable para o ano 2021. Aquí a proposta da alcaldía era o 22 de xaneiro venres San Vicente e o 9 de setembro Sobres, dixendo os dolores. Si queres comentar algo, Andrés? No, somos, porque normalmente cada uno que pedía un sábado o un domingo, pues se lo ponía, por tanto, seguimos con esa misma proposta. Sí, desde Conferencia Prolífica sempre lanzamos unha enquisa para que a Viñante colla os festivos locais. Está claro que coincidindo o 22 de xaneiro, o do patrón, e o 9 de setembro, día laboral, pois somos que votou a xente, e, bueno, nós dicimos que esa proposta é a proposta de compromiso, entón estamos de acordo con mañana de festivos, o 22 de xaneiro e o 9 de setembro, que do mesmo xeito que a proposta da alcaldía. Entonces, entón, aprobado por unanimidade o que existir. Pasamos á parte de control. Punto número 4. Toma de conocimiento da resolución da alcaldía editadas entre o 22 de agosto e o 22 de setembro, estuveron a disposición de todos. Pasamos a punto número 5. Toma de conocimiento do declaro de legalidade da Secretaría de Intervención editadas entre o 22 de agosto e o 22 de setembro. Non existen reparos de legalidade en este período. Pasamos ao punto número 6. Toma de conocimiento do pleno de intención de lei sobre reactivo, fondo de financiamento para a reactivación económica e social
social da provincia de Coruña e visitar os concellos da frente de compañía británica. Bueno, iso é unha alternativa que propón a Diputación da Coruña. O Concello da Baña asignalle unha cantidad máxima de 30.317. O Concello diría que facer unha aportación do 20%, de 7.579,44, faría un total de 37.897 euros. Según as bases, os beneficiarios destas axudas van dirixidas a persoas, traballadores autónomos ou os traballadores, traballadoras, microempresas. Aparecen tres grupos que podrían, que encaixarían, que serían que se visen afectados polo peche durante a crise sanitaria causada polo COVID-19, o grupo número 2, que non se visen afectados polo peche, porque a facturación no segundo trimestre fiscal do 2020 se viera reducido por lo menos un 75% e que se viera na obriga de acollerse a un ERTE. Bueno, secretaria, se quere concretar algo máis. No, simplemente estamos preparando as novas resolucións, os acordos da lesión e hai que preparar un compromiso de facer a chega que se indica na propia resolución de convocatoria de solucións. Sí. Vamos a ver, su plan de ética me acabo de llamar de que a fecha. Sí. No lo toca. Ben, desde o Concello, efectivamente, pues hai esa diñeira que poñer un 20%, pero creo que desde aquí tamén serviría abrir despois un pliego de bases para que no suposto dos tres apartados que as empresas poden padecer, autónomos ou sea, pues, unha parte desas medidas que son para axudar ao tratamento europeo. Moitos concellos xa teñen feito, pero agora porque eran temas municipais, en este caso como era que temos tamén para facer, sempre pues, solicitan a axuda correspondiente para poder. Pero si nos propoñemos que, bueno, pues, onde que está o pliego, que hace unha comisión, que se trata de todo eso, despois se mire con toda a cautela de prudencia para axudarle, pues, sobre todo, as prioritarias, que temos que trabajar. Queres comentar algo con Luis Morey? No. Seguimos. Punto número 7. Toma de conocimiento da resolución favorable de Vidal a solicitud de modificación e desestimación da proposta de revocación. Ben, aquí, como sabedes, o pasado día 1 entrou por registro unha licencia de Vidal, unha resolución favorable a solicitud de modificación e de desestimación da proposta de revocación da resolución con fecha de 8 de 2 de 19 pola que se accede a axuda ao Concello da Baña. Bueno, creo que xa se falou en varios plenos da problemática que surgira no seu momento, de que o Concello solicitara unha prórroga, criticousenos moito porque entendíase que non fixéramos as cousas ben. Bueno, pois aquí está a resolución do IDAL, onde responde que a solicitud está ben feita, ten as alegacións que tínhamos presentadas, por lo tanto, seguimos a tramitación da proposta. Bueno, insisto no mismo, no seu día fomos moi criticados, en concreto polo Partido Popular, en unhas declaracións na radio, en prensa, o caso que as alegacións se presentaron, e ao final, pues, bueno, deus-nos a razón, a solución sigue en pé. Tiñamos a contratación xa feita, que era unha das cousas que nesta resolución nos di que tiñamos que ter a contratación feita, senón sí que realmente incluiríamos. Desta maneira, pues, bueno, conseguir salir a esta solicitud de revocación. Punto 8. Toma de conocimiento por pleno. Pero que quería falar? Sí. Da proposta de Vidal. Vamos a ver. Desde o Congreso do Reino criticamos esa situación e penso que criticamos con razón. É dicir, non se pode estar xogando unha subvención hasta o último momento. Eu creo que as cousas hai que tomarlas con tempo, con seriedade, facer as cousas pois o mellor posible para non ter este tipo de problemática. Tamén me gustaría decir que me encantaría que en aquel momento que
recibo unha proposta de revocación que se me mandara a mesma celeridade que se me mandou esa contestación prioritaria. Porque, teño que recordar que se non saca a oposición ese tema, o señor alcalde non decía nada en el pleno. Nesta vez, mandouse por correo electrónico, mandouse outra vez por correo electrónico e incluso se pon un punto na orde do día. O cal, me parece perfecto. Pero tamén me gustaría que se tirara outra vez. Cando aparecía a proposta de revocación, pedían documentación, tienen que ir ao Concello a mirala, tienen unha conversa ca a concelleira porque me chamou a atención por sacarle fotos, e tienen que esperar un mes despois a que se me mandara a documentación porque pediu por escrito outro partido da oposición. Entón, creo que hai diferencias, é dicir, nun momento que a proposta de revocación intentase esconder, intentase non dar a cara, non coñer por iso, coñer por controlar o día, explicar como está explicando isto, e mandar a documentación a todos os concelleiros, como así se fixo agora cando sale que saluda esa proposta de revocación. É o que vamos a obrigar a decidir, que eu creo que un goberno municipal ten que ser transparente e dar información de igual tipo os concelleiros e concelleiros, non só a información que te interesa ao grupo do goberno. Sí, non, a ver, non, Que dá o paso de palabra sobre acabaches. Non. Eso. Non, Sí. O que digo de que me chamou a atención por sacar fotos, tamén dixo un manín, que eu dixen que iba a sacar igual fotos, e que non era por esa documentación concreta, era porque me informaron que estaba sacando fotos e falamos da lei de datos. Pero deixando claro que non fui por esa documentación. Que notaches? Sí, así. Bueno, eu, en lugar, quero mostrar a miña satisfacción, a miña, eu creo que de todos os concelleiros que formamos parte desta corporación, porque a resolución e a subvención tiñamos aprobada o 8 de febreiro de 2019. O único que hacía falta era desarrollar todo o que era a licitación. E posamos no gesto de que no momento que se estaba desarrollando a licitación íbamos con un retraso que estábamos vendo. Diga, forrados, un miércoles, un martes de carnaval, non, un miércoles siguiente, digo, un miércoles de Ceniza, ainda era, xa era a 20 e tanto. Está pasando no plazo. Non tiñamos a prórroga na mano. Estas cousas que aquí temos que pegar, porque nos trámites administrativos xogan con iso. Sorpresa, o que di César, cada sorpresa que non supemos de ti, que había unha relación. De la que había un programada, pero xa levábamos 15 días a ver da relación. Por tanto, a mesma celeridade a isto. Eu digo, cando valero, xa tenemos na mano, e como que quero pasar na mano é escapou, bueno, sempre escapa máis. Fíxense a ligación. Nas alegacións a veces entrábamos fora de entrada porque ainda non teníamos a prórroga de todo iso. Así que, ao final, dando razón, non pagábamos. Pero, bueno, teñen en conta esa alegación, e, por tanto, a nosa satisfacción para que os vecinos non se priven dunha obra importante, e, sobre todo, unha obra que foi conseguido con un sudor, un traballo, e que agora que podíamos perder en unha da caña. E que sería o colmo dos colmos que depois de ter na mano que perderemos casi 500. Non era perder 500 euros de obra, era perder o outro de energía que se podía perfeccionar procesar. Sí, bueno, puntualizar non ten que ver cuidar pero por referencias, si é certo que mantive unha conversación con vostede porque estaba sacando fotos e non era o INAI, que era fotos que se fixeran no outro día aos contratos de persoal do Concello que vostede solicitou e efectivamente se lle enseñou. Está mirando a documentación digital. Entón, Fotos de documentación digital. Queda, eu creo que en consonancia de que efectivamente había que ter cuidado porque o móvil, eu confío que vostede non vai a filtrar que certa información, pero por tema de protección de datos, cando robar o móvil hackear, etc., temos que ser prudentes. E que había que consensuar, nos quedamos, con Secretaría de Intervención, como podíamos, todos temos dereito, todos os presentes, a acceder a toda a documentación que hai nos concellos, como podíamos buscar o sistema para non saltarnos a protección de datos. E creo que consensuamos, que falamos ben, e si non houve ningún problema. Por eso que choca que agora faga referencia a ustedes. Non, mira, fago referencia non para criticar esa situación concreta, sino para que se vexa a diferencia de trato. É dicir, cando hai unha situación favorable, mándase por correo electrónico 2 veces.
mandóseme, eu creo que no momento que recibimos a mandar no día seguinte. A anterior, como ben dixo Andrés, levaba 15 días no Concello sen ver nada. No pleno, se non decimos nada, a oposición non sale a votación no pleno. Porque por moito que diga o señor alcalde que vai funcionar no pleno, bueno, Claro, pero... eu eso, e despois, o día que fun a ver, saquei fotos, eu sei, e me viu sempre na foto, porque non cortei nada, non saquei fotos, e vostede chamou e falamos que íamos a conversa. Por eso, quería sacar aquí para que se viera a diferencia. Se a mí me mandaron a documentación naquele momento por correo electrónico, xa non iba a funcionar nada. Pero a ver, acaba de decir vostede, eu non o vi, a mí, alguén, traballadores do Concello me dixeron que vostede estaba vendo a documentación, que eu non sei que documentación era, e eu comentei con vostede Sí. que por tema, pola lei de protección de datos, que había que ter cuidado, e quedamos neso, e que de feito, efectivamente, que podía haber canales pois seguros e canales que debíamos de falar con Secretaría, que era a que nos podía indicar naquele momento o secretario da MIR, que era o que estaba, que tiñamos que buscar un sistema para que todos accederamos a información de forma segura, que non sei, se era a idea como se fora outra cousa, quero decir, que parece que queda, que intento, cando non se me digo que a mí hai traballadores que me dixeron, o concelleiro está sacando fotos e temos a protección. Tamén que chave para eso, Pois, bueno, pois foi así. No, xa. A lei de temos a lei de protección de datos que temos. vou ter que pedir un local para poder enviar a documentación que nadie domine e está sacando fotos, está anotando. Eu creo que tamén está fora do lugar como traballador do Concello, que para todos que echan vostede. Pero bueno, temos Pero unha bueno, protección de datos que temos. Eso é todo. Pero, mire, se a mí me mandan por correo electrónico a proposta de revocación, xa non vou conseguir mirar, xa non vou. Claro, pues será calde preferir que eu fora ali a ver, en vez de mandar, digo rápido despois, mandar eso. Por eso digo que hai un trato desigual, a segunda información que interesa al día, entregada, e outra información que non te interesa al día, entregada. Eu, de verdade, que a charla que con ustedes fui e simplemente era para eu explicar aquí na corporación, bueno, que revisar todas as informacións, o trato desigual que hai con tipo de información pública. Nada más. Bueno, solamente sin ánimo de disparar más verdad, porque creo que no ten. Si en el primer momento nos notaron en cara que no entregamos a documentación, na segunda volta entregamos, creo que non é lógico que desta volta que nos critiquedes porque entregamos. O sea, no, simplemente de comentar. No pleno donde saliu o tema de IRAE, eu tiño para decir que non se preguntas a noso cara, e iba a comentar. Vostede, o que queira, pode dudar o que queira do tema ou é libre de pensar o que queira pensar. Eu digo, estou falando, eu digo o que íbamos a facer na sesión plenaria, o que tínhamos previsto facer. Bueno, creo que o debate non lleva moito máis. Pero non mandou. Perdón? Pero non mandou. É dicir, a documentación esa non mandou. E mandou o resto de. Por eso digo que o trato desigual. Non estou criticando como mandou, estou criticando que vostede ten un trato desigual con según que información. Dá a impresión de que critica eso. No. Si na primeira volta non entregamos, ahora esta segunda entregamos, estamos tratando Claro, de corregir, igual. estamos tratando de corregir os erros que estamos tendo anteriormente. Entón, recomendei que foi un erro. Un erro se non mandar a documentación. Reconozco que non se facilitou a documentación. Un erro, acabo de dicir que está inventando erro. Podes poñer as palabras ti que queiras, pero non as que queiras. No, acaba de dicir usted que foi para inventar un erro. Estou dicindo que para solventar este tipo de situacións intentamos mellorar as anteriores, pero parece que hasta non vale, se as melloramos tampouco lles vale. No. Digo que acaba de usted de decir que un erro, ahora di que unha situación. Continuamos. Tema número 1. Punto número 1. Toma de coñecemento polo Pleno da previsión de inicio de actuacións para completar a execución de sentencia e modificación puntual do que son na Rúa de Camiño de Morelos. Bueno, a intención, hai unha solicitud por parte do demandante no seu día de un dos conflitos do Camiño de Morelos, unha sentencia de 27 de xaneiro de 2012, en donde, bueno, pues hai pendiente unha execución de unha modificación, hai un proxecto aprobado de ese tramo para organizar, e, bueno, vamos, no momento que teñamos financiación, intentar levar adiante o proxecto que xa está aprobado polo Pleno. Se conseguimos financiación farase o antes posible, senón, pois habrá que darle prioridade nas obras, nas axudas do POS do ano que ven, para sacar o tema
Está con el marido, está con el gobierno. Hubo unha sentencia. Hubo que fazer unha modificación puntual do plan xeral que se fixo. Que se fixo, o seu tempo, se fixo, así se lle comunicou ao tribunal. Fixo que tamén un de acordo cos veciños afectados. Vale. Pero, todavía, que eu sepa, depois presentouse un cargo un proxecto para poder aprobar. Hai un proxecto que está feito, non está aprobado, está feito o proxecto, está aprobado. Non se llegou a pleno a ese aprobado pleno, creo que sí. Porque estaba pendente de cando unha das partes declarou o seu órgano ben de interés cultural, patrimonio mandoulle, agora fai falta a autorización de patrimonio que tamén teñen que comunicar que tamén hai un contencioso presentado por unha das partes. Por tanto, A ver se nos aclara a situación a secretaria. a mí non se ve de voz do contencioso. Espera un momento, nos comento. Tanto o proxecto, tanto que me comentaron, estaba aprobado. Habrá que Estuvo comprobar. presentado en pleno, Presentouse en pleno, creo que se aprobou o proxecto en pleno, foi votación, que veremos, nos sabemos eu sou consciente, creo que nese pleno estábamos a parte da oposición, que presentouse o proxecto, e aprobouse o proxecto. revisar o proxecto definitivo non está aprobado porque non hai comunicación secretaria. Revisamos. Habíamos un proxecto presentado de 120.000 euros, Hai consignación que aprobouse para Eso que esto decimos, que no tenemos consignación, o momento que teñamos, trataremos de elevarlo por esto tamén cando foi elevado para facer todos os trámites por o tema da modificación puntual. A que dase condición por eso. E depois encargo de precisar que podía ser estado definitivo antes de que declararan o órgano de ben interés cultural e antes de que tamén, pois, hai que preguntar ao técnico se necesita que creo que sí, porque ese proxecto fíxose para mandar a patrimonio. Pero aprobado, ao final. Está es un informe de patrimonio. Está ese, hai que vale. Pero, recordo tamén que unha das partes é un contencioso. Sí, pero bueno. Agregaría a situación, por unha parte, que hai unha sentenza que está pendente de executar, e por outra, é certo que existe recurso. Ese recurso, a pesar de que estea presentado, segundo nos comentan, está ahora mismo en fase para que se conteste por parte do Concello a esa demanda que se presentou, e non existe solicitado por a parte ninguna medida cautelar de suspensión da disposición que se recurre. Por lo tanto, si o xulgado e a parte que está instando que se leve a cabo esa execución a insta, non hai ninguna razón para denegar a día de hoxe ou para comunicar ao xulgado que non podemos levar a cabo porque estea suspendido ese acordo que se pretende executar. Eu entendo todo ese que me ponía, entendo. A miña duda é, certo que decir, conozco todo este camiño que vamos de 2003, con 90 metros lineales dun tema dun plan xeral por un concello de 100 km cuadrados. Realmente é de risa, pero é así. Na tramitación houve moitos atrasos, houve que derribar muros, houve que derribar outros muros, houve que facer. É certo que depois o secretario que estaba naquele momento de destino se encargou, pero o outro acuerdo, estaba todo enregrado. Hai outros pasos que fixeron que eran as partes afectadas. Un é o do oro, outro é o do patrimonio que faltaba, non sei se veamos un veo, hai que ver, o que sí que non estaba aprobado. A mí me parece, tiña unha memoria bastante doce de que non está aprobado o proxecto, o único que se mandou o proxecto para declarar para o patrimonio. Agora, hai unha consideración, ou había un proxecto, unha cuantía, que faltaba. Sí, o que estamos falando, de mirar cando teñamos Si en o momento para presentar un contencioso, si me comunica, o problema disto é, si ejecutamos ahora, tratamos de fazer eso, a contencioso é falla a favor do promotor, que facemos? Facemos. É a miña dúda. Por tanto, eu consellería, cautela, prudencia, fazer o asesoramiento correspondiente. Hai que
asesorarse. Porque claro, empezamos a hacer eso, ven un contencioso, dale a razón ahí, que no sé Si no discutimos eso, porque está claro que hay una solicitud de ejecución de sentencia. A ver, eu non vou entrar, nin quero entrar en la última parte, só dixen, que eu creo que comuniquei moitas veces, non quero entrar de que entre os dos vecinos afectados, porque iso xa é unha guerra entre eles que non vai comunicar. Un digo, hai un acuerdo, que é un horario que ten moita prisa. Hai un convenio aí que está firmado. É curioso ahora, tamén é tal que é curioso que antes non tiña prisa ninguna para ejecutar e agora veña que para ejecutar. Xa tamén é o que eu Claro, vamos a ver, eu ponho no manifesto do que hai. De aquí, se quero, sobre un chico contencioso que pode seguir apoiando, ou hai que parar, se temos todos os informes sectoriales correspondentes, e no mesmo momento, si hai apoio de continuación, ou hai que meterlo dentro dun plan, ou... O que estamos falando, un dos problemas é a falta de financiación que tenemos que buscar, e senón, pues, metelo nun programa do post para sacarlo, que está claro que, como vendía a secretaria, temos unha solicitud de ejecución de sentencia e incurrimos sin un tempo prudencial non o facemos. Entón, Bueno, vale hasta 6 meses. Deixamos todo feito. Cada é un conveniente que pusamos no cartado ningún. pero se eu non estou dicindo que hai inconvenientes, nos estamos dando conta aquí. A segunda despois de 6 meses da prisa que tivemos que te mandou escrito unha parte atacada, pero eso non é a realidade. A realidade é que ejecutar no momento que se tiña todo sobre. A realidade, unha vez que é solicitada a ejecución de sentencia, hai un tempo, secretaria, hai unha responsabilidade que corra para aquilo. Se non ejecutas, incumples. Claro. Estamos aí. Bueno, pero... Eu non quero ser o primeiro en ter unha responsabilidade por non ejecutar unha sentencia. Vale, pero claro, temos que estamos dentro, hubo un tempo que se pudo facer eso antes, ahora hai outra situación distinta porque se estamos informes, se está todo correcto, e hai a presentación dun contencioso por parte dunha parte afectada que non sei se é seguir para diante ou esperar a que resolva. Pero o que estamos dicindo. E non contestaste ao que te había explicado. De verdade que contestar a proposta que o contencioso que está presentando unhas partes por parte do Concello comercial. Sí, supoño que nos terán que notificar para que hagamos a contestación. Claro. Bueno, nos aquí o que estamos... Yo creo que en ese momento, que estamos referente agora unha reflexión miña, en ese momento é onde se debe preguntar se se pode seguir variante ou esperar ao tribunal. Porque esa consulta tamén se pode hacer ao tribunal. Para que non pensen que estamos demorando porque non dá gana. Bueno, pues... É que o único que podemos facer é pedirnos un outro final. O que traemos aquí, que damos conta, a isto, ao inicio da actuación. Non estamos dicindo que vamos facer agora mañá, nin pasado, sino que vamos a intentar dar inicio a ejecución desta sentencia. Porque o punto está máis planteado. Aí hai unha petición por parte dunha parte para que se inicie, é dicir, el tamén por iniciar. Outra cousa é que nós, no momento que debemos eso, nun punto, nun pleno correspondiente, iniciemos a contestación, ou iniciemos o proxecto para a financiación, mas con todo, para que realmente non temos nada. Sí, eu creo que estamos falando máis ou menos do mismo. Estamos dicindo un inicio, pero o inicio onde está o proxecto. Non podemos iniciar sin hai outro proxecto. Vamos a iniciar, empezar, non é que vayamos a facer hoxe. Vamos a iniciar. Isto levará un proceso, o que ti ben dís. Habrá que mirar este contencioso, mirar si vai adiante, si hai que facer ejecución, o proxecto temos, si temos a financiación, etc. Estamos falando dun inicio. O proxecto non é eso, non sei que iso. É que esa cuestión técnica, que me quede total. Unha vez que se fala do proxecto, María, é necesario facer unha publicación. Digo, se hai algún tipo de reclamación por parte dos afectados ou de outra xente tamén. Claro, que, a ver, despois do que pasamos, despois dos 90 metros lineales, que teñamos este problema, despois de 17 anos, ainda estamos aquí, é que a mellor da todo proxecto, por isso, fai un técnico, fai un correspondente, entendemos que cumpre a normativa, que vai a que nos lanzar, a modificación que se propuso con todo, pero, como de que se aprove, me parece, de aí, deixo últimamente para que a Secretaría haga, que é necesariamente publicado de día, 15 días,
para que sea un que quiera hacer a navegación, continuar, porque si non estamos sempre atrás para... Está claro, o que temos é que un día arrancar e empezar a salir do cero. Hai Pero o que aquí é o inicio, pero aquí hai unha parte. O que poñer é solicitud por parte de un interesado que quere empezar con eso, pero non inicio, porque tamén a outra parte non se do outro lado. No, pero vamos a ver, aquí o que nos solicita unha parte que foi unha das denunciantes é que se ejecute unha sentencia que hai aí desde o 2012. Non é outra cousa. Unha vez que solicitan, nos temos que dar iniciación a esa ejecución de sentencia, senón estamos incumplindo. Esa parte tamén hai que dar cerrada a outra parte, porque non estamos cumplindo outra vez. Porque se non dá cerrado, aquí estamos en un momento que se... está un inicio. Cando hai unha petición por parte de unha persona, habrá que dar entrada a outra parte para que, si está de acordo ou non está de acordo. O mellor está de acordo, non me de todo, Claro, é cuestión de o contrario. Pero temos que ter aquí antes de empezar a facer nada, non? Ahora, é curioso, antes de poner todos os atramos, todas para unha roda, para facer eso, e agora vai a prisa. Eu aí non me meto. Sin contar con o que vai a prisa de repente, pero bueno, me parece correcto, que xa non quería ir a final. Aquí tiñades un convenio que, como tienen dixeches a varias veces, que, bueno, chegarades a un preacordo aquí, firmado. Convenio solísimo. Sí, sí. O alcalde non te viu, Sí, ni o máis mínimo. Aí, un cago do secretario, é un tempo que está aquí, Que foi unha alternativa para poder ir sacando estes variantes. para que ningún político que era o alcalde, non quería intervenir, e que fora unha cuestión de tempo para ver se, por fin, podíamos avanzar, porque que era avanzar. Sí, sí. Hasta que temos ao final, non hai Bueno, intervenir. pues esto é avanzar, é un inicio de dar conta aquí do que vamos a tratar de empezar a facer. Nadie está falando de que vayamos a urbanizar mañana ni pasado, evidentemente. Dar un inicio, empezar a darlle unha salida. Eu por todo puño de unha gente que nos acabo a outra parte, está entrada a outra parte. Sí, sí. Unha vez que se aprobe, eu creo que é necesario, porque eu non parece non necesario que son así de... No, hai que tratarlo con certa talante para intentar chegar a un para publicar, que hai unha navegación con respecto ao hai algo que impida, e ao mesmo tempo, darle cerrado tamén, de que hai concepción, contestarle se podemos seguir, porque se seguimos, el problema fallo do tal, pero vamos a ver por para atrás, pois non avanzamos nada. Correcto. Tá, Quer comentar ben, algo? a mí sorprendeu un pouco ver este punto no orden do día. Na comisión informativa do ano pasado non se comentou nada. O Camilo Monero, desde que comezou esta legislatura, creo que non se falou nada, absolutamente nada. Entón, claro, se ten un control do día, decir que chame a secretaria para informar un pouco do tema, se hai documentación, non hai documentación, claro, se faz este control do día, gustaría que a comisión informativa se dixera que vamos a tratar algo algo da Comisión Informativa. Este é un proxecto que leva máis de 12 anos ou algo así. É un proxecto que, bueno, todos sabemos que trascendeu o umbral da energía, non? Que traspasou a línea persoal e que dou pé a moitos conflitos no Concello, non? O señor alcalde referiu-se na súa intervención a un dos conflitos. Eu creo que se refire a unha das partes dese conflito. A mí non me recordo que se aprobara en un proxecto, recordo que se aprobara a memoria non falla, que foi unha aprobación de unha definición puntual. Depois tamén dixo... Aprobou o proxecto cando houve que enviar para a modificación a Dirección Xeral de Evaluación Ambiental un pouco de que era necesario. Sí, pero non era un proxecto. Claro. Tamén non era nada de eso. O señor alcalde non dixo que iba a meter un pos, vamos a ver, o pos é un proxecto que acaba el pleno e tenemos que chegar a un consenso para meter eso, non é porque o alcalde que ia o dixe de querer. Eu creo que nestas cousas e outras cousas ben, ahora mismo xa digo, con información externa do Concello, que o Concello nadie non nada. Sí, hai unha denuncia posta o 28 de xullo, creo, que unha das partes, usted fala de unha das partes, pero ten información que outra das partes, que das partes hai, que ten unha denuncia. Entón, eu entendo que hasta que se resolva todo, se non acordo unha parte, nunca dúas.
mí, isto poñer este punto na orde do día, sin dicir nada na presión informativa, usted dirá que non é a calada. Eu, a ver, porque non teño información ninguna, simplemente a información que teño é extraoficial, todo o que me contan por fora, non sei se é verdade ou non, porque cada vez pode che contar que queira. Agora, se hai unha das partes que vostede mencionou que presentou un escrito, normal que o que trae a comisión informativa ou pleno, porque pensamos que hai que mostrar o tema. Agora di que non sabe se está aprobado, se non está aprobado, eu creo que para meter isto no punto do orde do día, primeiro hai que mirar un pouco a documentación notaria e un pouco, non sei, informarnos. Digo usted que é un inicio foi en 15 anos. Este será unha continuación. E por iso digo que, a ver, eu daquela non formaba parte da corporación, agora sí, porque teño dereito a falar e opinar. Creo que estas cousas de conocerlas con calma e non con unha parte, senón para que as partes chegaron a un acordo beneficioso para todas, non para unha en particular. Pouco máis que decir. Me gustaría, resumindo, ter información sobre algo. Desde que non desde que usted da verdade non sei nada de monedas, nada, non se falou de nada. E agora veñen as presas, bueno, non sei. Remató. Sí. Solo puntualizar dúas cousas. Non hai unha denuncia por outra parte, hai un recurso. Un recurso. Non é o mismo. Non sei se. Vale. Por outro lado, aquí non é un inicio dunha execución de sentencia. Vale, non é un inicio do cambio de Morelos. O cambio de Morelos iniciouse a problemática esa do que son, como ben di Andrés, leva, non sei, se esta sentencia é do 2012, non sei exactamente cando empezou con Nada por Ruse, pero en junio, 30 de junio, 26 de junio do 2003. bueno, E a partir de aí, empezaba a problemática. Quero dicir que isto é dar inicio a unha execución de sentencia, non é o proceso como vostede di. Despois en canto o da levar a comisión informativa casi mellor que o aclare a secretaria. A ver, non era un punto, é unha toma de coñecemento que se está facendo, non sei un acordo, non é algo pode Sí, ser pero eu creo que non é obrigatoriedade. Sí. Pero moitas veces, unha comisión informativa se para de todo, pois eu entendo que o alcalde sabe que trae a presidente, tampouco non sei, porque hai interesou a traer, non hai un mes ou hai 6 meses. Se quere que se é, porque hai unha persoa ou unha entidade, non sei, que entregou un escrito, ten que ter o escrito para saber. É o que digo, en a comisión informativa, moitas veces, se tratan asuntos que non se van a debatir no pleno, bueno, pois eu tamén botei de menos iso. Mira, queremos hacer estos modelos. ¿Cómo se van as cousas? Mira, a corporación, queremos hacer estes modelos, aí temos este problema de recursos que presentou unha das partes, outra das partes tal, outra tal, e falamos con as outras. Pero aquí, para estas cousas, incluso nos estamos seguros das cousas que están, entón, por eso me sorprendí este punto, non é? Pois simplemente o punto é de dar coñecemento ao inicio das actuacións para cumprir coa sentencia. Traese porque a parte denunciante desta sentencia é a que solicita que se ejecute dicha sentencia que está aprobada desde o 27 de xaneiro de 2012. A prisa que corre ahora, a min ahora corre a prisa porque está solicitada. Sí, pero Está solicitada a partir de ahora, pois temos un tempo prudencial para ejecutar esa sentencia ou mirar as posibilidades de ejecutarla, se o Concello pode, se non pode, e justificar se non podemos ejecutar. Porque a partir de ahora, pois, en calquer momento incurrimos nunha ilegalidade por non cumprir esa sentencia. sí, pero podemos ter ese documento que lle mandaron, Sí. vale. que E ahora xa non dice nada. porque se non pedimos outra pregunta. O que non debería de ser a petición do interesado facer chegar ao grupo. Claro, que se puxeres na orde do día, alguma petición de Porque interesado, despois ten que facer os requisitos que preparamos, independente do tamaño do archivo, está a información, está a aprobación, está a financiación, está todo. Se hai unha serie de trámites que evidentemente hai que estar aquí. Eu me parece tamén que aí non está moi enfocado todo o conocemento por parte de un, porque aquí, que cada un que vai escrito o concello, está cogiendo tomar o conocemento, por algo. A ver, non estamos falando de que cada un que presente un escrito se traiga todo. Eu creo que isto é bastante importante por unha sentencia que, bueno, o executor está pendiente de executar, que se dictaminou o 27 de xaneiro de 2012. Que, insisto no mismo, que eu teño as mesmas prisas que ten todos
as problemáticas que hai no Concello, hai que intentar resolverlas. A salvedade é que aquí a parte demandante que nos obliga a nuestra sentencia solicita a ejecución da misma. Entonces, eu sentencia conozco porque intentaron desde o grupo do PSOE, eu digo así, intentar convertir eso en algo penal, pero non era nada penal. Claro, eu quero que fixamos o trámite que teníamos que facer. Houve que facer a modificación virtual, houve que facer o trámite, pero cando non facer a modificación houve que mandar todo o trámite a unha persona. Eu creo que non se trata de enquistar máis o tema do que estuvo nos días enquistado, sino de intentar darle salida e solución que acorde ás necesidades do Concello e dos veciños afectados. Eu quero, desde aquí, mostrar o convencimento de que é necesario facer eso, sacar eso do medio. Ahora, o que non vexo, e aí ten razón neso que eu dixo antes, por você, se antes ponía todos os impedimentos esta parte para que non se fixara nada, era todas as trampas posibles, ahora ven a presión. Ahora hai que contarse a todos. Contar con todos, e creo que entre todos, para interesar a los grupos políticos de cara a esta trampa. Tenemos que empezar en algún momento, pero eso será contra el inicio. Pasamos al punto número 9. Moción de compromiso por Galicia sobre la adquisición de mascarillas infantis e outros. Non lo veis en novedades. Se non me importa facer primeiro a outra moción, a comisión de seguimento, van relacionadas e casi van empezar. Por a mayor parte non hai documentos, sino estos concejales. Bueno, pois, en Congreso por Galicia presentamos esta moción sobre a creación dunha comisión de seguimento do COVID-19 no Concello da Baña. A crise sanitaria que estamos a vivir, en consecuencia desta pandemia, está derivando unha crise, e, bueno, ojalá que remate canto antes, pero creo que vai ser longa. Por iso é necesario chegar aos acordos pertinentes de forma consensuada con referencia a todo o relacionado con esta crise. Comunicación, medidas de prevención, investimentos e accións dirixidas a minimizar os efectos producidos por esta crise. Dende o Congreso por Galicia optamos durante a duración do estado de alarma, como se fixemos público, e como xa dixen varios plenos, por unha paralización das actividades políticas de fiscalización do grupo de goberno, augurando por o traballo conxunto de toda a corporación a beneficio dos veciños e veciñas, nunha fronte común para minimizar os efectos desta pandemia e poñer o seu partido ao servicio do grupo de goberno para cuestionar as nosas máis. Eu, no tempo do confinamento, creo que o Congreso por Galicia non fixe ningún tipo de política. Si é certo que estivemos, como que digo, ao servicio dos veciños, informándonos. Si é certo que o señor alcalde nos fixe un grupo de WhatsApp, que pensei que era para informar a veciñanza, pero, bueno, como xa dixen aquí, como digo na propia moción, con proposicións da alcaldía tope de desinformación para o noso grupo político, a adopción de medidas sin consenso, e incluso con falta de respeto e incriminacións ilóxicas e sen sentido dedicadas aos portavoces da oposición. Eu xa dixen que marchei deste grupo de WhatsApp e tamén outros días, cando dixen esta moción mirando un pouco que se dixeres, sorprendimos un pouco a actitud do señor alcalde, que molestándose por cualquier pregunta que fagamos, e por encima, intentando hacer de modo vacilar os portavoces da oposición. Bueno, están aí, non sei que dixen unha pessoa que xa pública por aí nas súas redes sociais, nas súas comunicacións, para que se soubera como actuou o alcalde nunha pandemia, nun período de confinamento. En aquel momento tamén se dice que iban a facer a comisión de seguimento. Informouse nos a principios de marzo, aquí todo anotado, se falta decimos datos exactos e todo, que iba a formar parte Danilo, o secretario, o señor alcalde e o Consello de Cultura. Desconhecemos a función da comisión de seguimento creada de forma unilateral do grupo de goberno e da que só forma parte do Consello do grupo de goberno. A periodicidade das consultanzas, as decisións adoptadas por a mesma en definitiva a utilidade da mesma, máis alá de dicir outro paripé e justificar de cara á veciñanza a constitución dunha comisión sen ningún tipo de utilidade real. Eu non sei cando se suscitou, non sei se no momento que estivo de baixa a concelleira que se sentiu outra persoa,
non sei o tipo de sustancias telemáticas, non, os acordos, non sei se antes estaba o secretario, non sei se forma parte da secretaria, non sabemos nada. Posteriormente, periódicamente, observamos que o grupo de goberno continúa a dar información parcial e ás veces contradictoria a través de medios de comunicación municipais. Isto refírame que hai semanas que se comunica aspectos relacionados con a pandemia, outros non se comunica nada, a veces incluso se informa de onde hai contagios, en que zona exacta, en que parroquia hai contagios, non se nada. A veces sacamos notas, artigos na web e no Facebook dicindo que ningún dos traballadores que fixo a prova do positivo, despois no corpo da noticia dice que sí, que é o que tengo que decir. É unhas circunstancias que non son lógicas. Despois tamén contestan-se algunhas preguntas nas redes sociais, outros non, e isto xa dixen en varios premios, creo que as redes sociais non están só para informar que quere ser alcalde, hai que utilizarlas con rigor. Se contestan a pregunta, creo que están todas, non só que nos apetece. Supoñendo este feito, o que levo dicindo desde o principio da legislatura, que a falta de imparcialidades de goberno, ponemos ademais en cuestión as medidas internas e preventivas de contagio adotadas por este grupo de goberno. Bueno, vemos que estamos aquí nun local separados, cada vez está en seguridade, no anterior non se estaba así. Vemos que publicamos na web municipal e no Facebook fotos de, por exemplo, houve un día que, o mesmo día, que saltou a prohibición de beberse mascarilla, é dicir, que ter a mascarilla posta nas terrazas solo sacar no momento da consumición, e 2 días despois saca o Concello unha foto con toda unha xente sin mascarilla. Fotos entregando premios pegados a Lennon, que son algo innecesario, non fai falta facer iso, sin xa mencionar as fotos que sacou o señor alcalde en coches municipais. Xa sabemos, vamos a recibir iso. Consideramos que a luta contra esta pandemia non está por riba de calquera objetivo político electoral e é necesario sumar esforzos para todos os grupos con a de traballar a través do respeto, diálogo e por encima de calquera ideoloxía política. Queremos facer formar unha comisión de seguimento do COVID-19 na que teña representación igualitaria, un representante de cada grupo político con voz e voto. E da adopción, se algún colectivo do Concello que forma parte desa comisión, pois mellor que mellor. A comisión terá as seguintes funcións: adoptar todas as decisións e acordos relacionados coa pandemia de forma consensuada con os tres grupos políticos, evidentemente terá un carácter constructivo, pero non moción non se pode quitar as competencias ao que ten sabe o alcalde, evidentemente, pero sí as decisións adoptadas en consenso, vale, para consultar. Establecer medidas de acción cambiadas a paliar os efectos desta crise sanitaria durante o ano, establecer un medio de comunicación con vicinanza rigoroso, transparente e imparcial de todos os aspectos relacionados con esta crise sanitaria e que afectan ao noso Concello. Pois a comisión que diga este día vamos a informar toda a semana do mismo. É dicir, non un día vou dicir aos afectados que hai, outro día non digo que non apetece, outro día digo incluso a parroquia que están, outro día algo sistemático e co objetivo de informar. Toda a información relacionada con a pandemia que afecta a Concello da Maña debe ser tratada pola Comisión, que sexa esta que decide de forma consensuada as medidas a adoptar. Se hai algo urgente que é necesario informar a vicinanza, pois temos medios para informar rapidamente e facendo. Para isto está a Comisión de Seguimento. Establecer as medidas das sesións da nova Comisión que será sempre de forma telemática. Establecer que día vamos a soltar esta Comisión. Eu que digo antes, que non teño ni idea se se toma a comisión de seguimento que fixo o señor alcalde, non sei o que fixo, o que dixo facer. É certo que esta creouse desde o último marzo, en abril sí que nos dixeron se podíamos ir a unha reunión presencial, na Baña, nos, por exemplo, dixemos que non podemos asistir de forma presencial a ninguna reunión, por particularidade nosa naquele momento, pedimos unha reunión telemática que se fixe, se non me equivoco, en maio. Se non me equivoco, en maio.
A Comisión de Seguimiento sí funciona. Bueno, esta concluye con la Comisión constituirase de pronto con los distintos grupos políticos designen os membros titulares suplentes, empezar canto antes, a marcar unha periodicidade da sesión e empezar a funcionar como un concello. Informar e ser coherentes con as decisións adoptadas con esta crise sanitaria, que me parece que veo para ese transmisión. Nada más. Ben, antes de nada, sería bo que a secretaria comentara, xa se comentou na comisión informativa, uns puntos. Sí, no, Entonces, para que conste esa modificación, porque depois non hai malos entendidos de si se modifica ou non os puntos. Sí, es que cuando Claro. exactamente, es decir, que las que son tomar decisiones y demás, que adoptar las decisiones, formular una propuesta de cada órgano que sea competente para la adopción do acto. Es decir, a comisión en sí non ten competencias que podan ser resolutivas ou que podan obligar a propia concello. É dicir, iso é un punto diferente, non sei, unha comisión non pode evitar el competencia a corporación ou o señor alcalde. Sí, é unha comisión consultiva, pero sí que tome decisións. Afectaría o punto 1 e o punto 4, según están redactados. Sí, As decisiones. Non, a comisión adopta as decisións, depois executas a persoa que ten que ejecutar. E, evidentemente, repito, se pode quitar as competencias ao alcalde, ten as súas competencias. Se facemos unha comisión, entendo que o señor alcalde non queira quitar unha decisión que se adopte da comisión e pois espero que non. Pero, bueno, a lei está así, é dicir, entonces, creo que está A comisión propón. Non quere decir que o órgano que teña as competencias teña que axustarse ao que propoña esa comisión. Non, é unha comisión consultiva, as comisións son todas consultivas, non poden tomar decisión. Agora, bueno, pues tú non se queres, para que quede máis claro, modificamos, adoptar, teñemos propoñer decisións a todos. La de... La cuarta. Sí, como que? Como que es esta que decimos, non podría ser así. Non, que sexa esta que propoña de forma consensuada. Toda a información relacionada con a que afecta a funcionamento debe ser tratada pola Comisión de forma consensuada. Correcto? Vale, pues a mí non hai ningún problema modificar a relación. Eu ser breve, porque isto xa se falou moito, do 3 de marzo, que cando foi o estado de alarma. Falouse, díxose, iniciativa por parte do equipo do goberno cero, porque non houve ningún momento, que mire que se falou, como día antes César, pasou o marzo, un grupo do pasado, pasou abril, primeiro non depois, que foi en maio. A ver, eu creo que, vista a situación que está, que foi, está seguindo sempre, e non sabemos o tempo que durará, eu creo que esta comisión é necesaria. Necesaria para tomar as decisións conjuntamente, propoñer as medidas que se van a adoptar e non andar a pau do pé. Escuchades cando están falando da ONCE, que fixeron as películas de campeóns, dicen que xogamos juntos. Que cando dicen contrato común, que xogamos juntos. Bueno, aquí tamén debemos xogar juntos todos, porque a pandemia entre todos eu creo que é a que temos que vencer. Por tanto, estamos de acordo en que debe haber unha comisión. E eu digo desde aquí, unha vez á semana, non vai para o momento de non forma presencial, por mecanismos de tecnologías que hai, xuntando, que hai isto, tomar a medida. Ou se eu fiquei nun caso que estaría na pregunta. Vamos a ver. A área recreativa de aquí está cerrada, non? É bastante correcto. A área recreativa de Fiopans, este domingo non, o anterior, 20 e pico personas allí, que pasa? Hai que poñer un candado ou unha cadera que non pasa, que poñer ben allí escrito de está fechado. O que non se pode dar aquí como anterior? Que isto redunda en que
se non tomamos as medidas necesarias e non ponemos da nosa parte todo, a outra xente temos que concienciarla. E hai que concienciar a xente toda que da reunión familiar, da reunión de amigos, da reunión de todo isto, é onde está por dentro deste contacto en este momento. Por tanto, debemos para nosotros, debemos facer esta comisión, unha comisión semanal, falamos, propoñemos para cumprir e non andar de la patada con información ou outro non sei que, outro. A ver, isto se tiene que ser desde o primer día. Desde o primer día. O que non pode ser aquí, non hai indicativo. E non vale que digas, é que podes chamar. A ver, se o equipo de goberno, sin algo, porque eu acordo unha reunión de goberno, non que chamamos para que andar a tomar decisión. Iso non é así. Debemos entre todos podemos colaborar, e colaboramos en algo que isto denominado de principio de bote, é que nadie estaba preparado para eso. Pero si debemos aportar todos. Nós fixemos un escrito a volta de Semana Santa, onde nos propuñemos unha serie de medidas, por aí plan reactiva, por a comisión, podes propoñer as axudas, axudar a quen hai que axudar, os autónomos, as empresas, o que sea, ou as persoas vulnerables, pero hai que ir por un camiño todos juntos. E a maneira de facer isto. Entre todos é o que temos que meter. Por tanto, de aquí, eu creo que é moi importante esta aportación que vai aí na moción. Eu proponho xa semanal, fijamos que día da semana, e entre todos aportamos, e ao mesmo tempo proponemos parte do poder de la alcaldía, pois estaba o que teñemos aquí. Bueno, comentar que a Comisión de Seguimiento do COVID está feita desde que se produciu esta situación de pandemia, que estaba formada por a concejala de Servicios Sociais, por a alcaldía, por o secretario. Non hai ningún problema en modificar e añadir novos membros a esta comisión. En canto a establecer a periodicidade das sesións, aquí encontramos un pequeno inconveniente, eu creo que podemos chegar a consenso nese aspecto. Falando ca secretaria, se facemos unha comisión informativa de maneira semanal, se hai que facer unha convocatoria, hai que transmitila, etc., volve ser un pouco inoperativo no aspecto en que condenamos a Secretaría a estar nunha situación entre comisións informativas, plenos, etc. Si podemos establecer unhas directrices, incluso convocar a calquer membro que considere oportuno, facer unha primeira e a partir de aí establecerse unhas necesidades que vamos vendo unha periodicidade. Quer dizer, non marcar unha periodicidade semanal, senón abrir a primeira comisión e a partir de aí, vendo como están as cousas, pois non había ningún problema se é necesario semanal ou se as cousas van a peor, se ten que ser diaria, pois farase diaria, pero de unha maneira sin ter que vincular a unha, digamos, un traballo desde Secretaría, ter que facer unha convocatoria con plazos, etc. Unha das cousas que comentou María, eu creo que se teño que estar presente, evidentemente eso repercute despois no resto de traballo e de dirección. Si o vedes viable, facemos unha primeira en canto de esos membros de cada grupo político, marcamos unha primeira comisión e a partir de aí, según as necesidades que vemos, pois vamos dando de dinamismo según pensamos que sea necesario. Un pouco para evitar esa situación da Secretaría de ter que estar con 3 días de antelación convocando, etc. Vamos a ver, non hai necesidade de unha comisión, pero que sea unha comisión informativa. Unha comisión, unha serie de un representante de cada partido que facer unha reunión telemática todas as semanas a hacerlo. Se un día non se pode agora porque a secretaria de traballo nese momento, pois faz na hora. Mírese. O que sí me gustaría que se fora unha periodicidade semanal en la que se decidiran todos os aspectos de que se vai tratar. Que non aparece unha publicación o lunes, outra miércoles, unha para unha cousa, outra outra, cousas repetitivas, que non levar unha secuenciación. Por exemplo, sobre todos os sobres escritos da tarde, unha reunión telemática. Decidimos o que se vai facer na policía da tarde. Se despois un miércoles, marcha, hai algo moi urgente que hai que publicar, que alguna decisión que tomar, temos as novas tecnoloxías dan opción
tomemos unha decisión de forma consensuada, non é necesario que a señora secretaria que convoque nada. Ponemos esa periodicidade e está. Ca reunión telemática non hai que facer como fixo o grupo de goberno esperar uns meses para a Diputación e que propone mando o seu enlace da reunión e non, vale, falamos 15 minutos a tomar cada un que quiera, tal. Non hai que utilizar o rizo, é dicir, non falei unha comisión informativa, non falei nada de comisión de seguimento. Non hai problema ningún, Por eso estamos puntualizando. Claro. Estamos puntualizando para ese aspecto, para que quede clarificado, para que non sea unha comisión que teñamos que estar convocando con 3 días de antelación. Sí, pero non se fala, non é necesario. Hai que falalo porque despois... Vostedes, para que posa unha comisión de seguimento, que digo, usted que existe, fixeron ustedes con una deliberación, ten as actas... Nos vimos as convocatorias propias, nos remitíamos as conclusións e as actas á delegación de goberno. Sí. Hasta que chegou un momento onde nos dixeron que deixáramos de facer as Ten actas convocatorias. Hai as comunicacións que se non, facen. unha acta. No. Entón, ustedes non lo facían, ahora non digo aquí vamos a facer. Vamos a ver, César, si quere utilizar o rizo, utilizamos. No, Déxame falar. Seguimos aquí hasta a hora que queres. Eu estou dicindo que sentaron as bases aquí para que, se hai que facer convocatorias, pois que non sea con esta periodicidade, que se facemos de outra maneira, de unha maneira consensual, sin facer convocatorias, pois marcamos un día, marcamos unha hora, e facemos desa maneira. Eu creo que é o máis viable, por eso estamos falando aquí. Creo que non é complicado chegar a ese consenso. Si vos parece viable así, pois tiramos desa maneira. Vale, sí, me parece moi ben que usted os diga aquí. Se sabe o que se seguimento, non nos facía. E que agora ven aquí dicir, a ver, se facemos, non xa está feito, xa non facía, ustedes reuníanse, les daba gana, reuníanse ustedes, mandaban a comunicación. Bueno, pues ahora non, ahora facemos. Ustedes, esa programación, chaman de mañana, cambio que queredes facer a reunión. Os xoves xa son todos os días. E todos os xoves xoves conectamos. E falamos de forma coherente de cada proposta, de cada... Somos informados de cada momento, que hai que facer diferente tamén. E poñemos unhas bases claras que non hai a ver neste concello. E despois, se pasa algo, por dicir, se o lunes ou o martes pasa algo urgente que hai que tal, hai que publicar na web, pois ten as novas tecnologías, vostedes saben que unha mensaje chega en un momento a todo. Como se somos altos, claro, non é necesario. Non hai. Por parte, creo que non é necesario como tal, que debería ter acción de forma formal, como se faz unha comisión informativa. Creo que non é necesario. Por eso quería constar a parte. Vamos a parte de otro viable que funcione de esta manera. Yo creo que hai unha moción. Pero vamos unha comisión de E non se votou a moción, Claro. Moción de seguimiento. Vamos a ver, estamos falando dun punto da moción. Claro. Para despois Ao principio moi pequeno, creo que ao final, como a comisión constituirase e marcarase un horario. A ver, debemos estar Sí, pero que antes nos mandou modificar os puntos, e agora ustedes están liando, están dicindo, quítate el principio. Vamos a ver, estamos falando do quinto punto da moción. O quinto punto. O quinto punto. Establecer as sesiones. Pues creo que estamos falando de eso. Bueno, pues... Pues sí. No, Tal. a ver, esta vez... Vamos a ver. A redacción da moción vai quedar así, vale? Por qué? Porque eu xa me asustei o tema de año, de sesión de secretaria, está legal, vai ser legal. Di, establecer a velocidade das sesións. Por usted, na primeira sesión que se paga, decimos, pues nós queremos que sean semanais, contamos, estamos alargando este tema. Non lo sé. Non sei, No, podemos fazer de división plena. Acabaste. Sí. Vale, o sea, ¿querías comentar algo? Sí, sí. Por eso estabas falando. E para falar para terminar, a ver, quería ser máis sincero de todo isto. Sí, eu estou de acordo ca proposta que se anuncia a moción, de crear unha comisión de seguimento. Debemos fazer, non fai falta unha convocatoria de tipo informativa, que unha comisión. Cada non contamos, o podemos poñer ahora aquí de acuerdo. O lunes constituímos a comisión de seguimento do COVID-19, pois, un representante, porque, é dicir, igual non pode ir portavoz, calquer membro do grupo municipal que poda asistir. Entonces, a primeira, constituyes, e a partir de aí tamén se fala das periodicidades, é dicir, pois falamos do tema, falamos de fin de semana, ou xa o fin de semana, porque é o que se etc. Pode haber calquer inconveniente urgente ou de outro tipo, ou de outra calquer maneira. Por tanto,
mañana era un día, o lunes a última hora da mañana podemos constituir. Digo lunes ou... Eu creo que é máis sencillo do que era agora. Correcto. Pero bueno, pues no fondo... Sí, estamos todos de acuerdo. No vamos a tirar eso ya que no... Después de 6 meses ou 7 meses e andemos con estas cousas todo quitando, é que está como pedirle, non sei, a Papa. Vale, pues asustamos a la integridad que pone aquí de la comisión que titularse tan pronto como los distintos grupos políticos designen ser nuevos titulares y suplentes. Podemos ponernos de acuerdo ahora sin necesidad de convocatoria, es decir, bueno, ahora Por todo, podemos ser decidimos. A ver, decidimos ahora o facemos a primeiro ou decimos despois, poñemos de acordo. Como? Digo, decidimos ahora os membros ou ídelos comunicar, como dice aquí a moción, como queres facer. Vamos a votar a moción, señor alcalde, despois... Vamos a votar a moción. Vamos a votar a moción. Se aprova, mañana, eu digo a usted con cando podemos facer, cando me gustaría que fuera a primeira reunión. Vamos a votar a moción. Que faga o mismo, e sale mate o enlace para mí. Vamos a votar a moción. Unha vez, por favor, vamos a votar a moción. Se planeta, comunicaredes a os membros que se designen, e damos fecha e hora a primeira votación. Votos a favor da moción. Pasamos a segunda. Esta tamén a segunda moción tamén vai en consonancia con esta primeira, que tamén vai relacionada ca crise do convencional. É a moción para a adquisición de máscaras infantís e outros. Bueno, a economía das familias é moi rápido, porque xa está alargando bastante o seminario. A economía das familias é a sentirse debido a pandemia da COVID-19 e pone unha situación complicada aos nosos vecinos e vecinas. Desde as institucións, que somos nós, xa que os vecinos e vecinas xa contribuen co esforzo dos seus impostos, debemos ajudar a fazer fronte a gastos que anteriormente non formaban parte das nosas vidas e que agora a situación sanitaria vai como obligatorios. Como son a adquisición de máscaras, de protección e sempre de protocolo. Un gasto que supón un esforzo extra ás familias, que todos e todos estamos de acordo que, sobre todo os que traballamos con menos e menos, sabemos que é un gasto importante. Unha familia media de 4 persoas pode chegar a ter un gasto mensual de 120 euros en máscaras, o que é engadir que ustedes precisan obligatoriamente de reposto nos colegios. Como ustedes, o protocolo de los centros educativos exixe ter unhas máscaras, unha en coste e outra de recambio. Todo isto nun contexto que nos arriba de profunda crise. Tamén non ten lógica que haxa produtos de primera necesidade desta pandemia que teñen IVA tan elevado. Por todo isto, solicitamos el compromiso por Galicia, en primer lugar, que se solicita ao Goberno do Estado que rebaixe e subvencione o IVA das máscaras e dos seres hidroalcohólicos de xeito sustancial, todo superreducido do 4%. Este é un tema xa moi recorrente, agora creo que o Estado está dicindo que non pode por unha normativa europea ou algo así, bueno, que son representantes do Concello da Baña, que eu para o meu Concello, e pido, e exixo que vecinos que o Estado que rebaixe estes produtos. O que teñen que manter eles, pois non me parece a mí. Así que me gustaría que este acordo estivera aprobado nesta votación. Tamén solicitar a Xunta de Galicia que asuma o aumento dos custos de limpeza dos centros educativos e outros parques infantís. Ten unha dotación de casi 90 millóns de euros para a Comunidade Autónoma de Galicia que finalidade de investir en materia de educación. Bueno, tamén que a Xunta de Galicia os centros educativos teñen un exceso de traballo en función de limpeza que a Xunta de Galicia que sufraga estes gastos e tamén se é posible esa partida, porque, bueno, pon aí que estoy lendo un pouco que para a educación, non sei se os parques infantís, xa que aquí non están pechados, pois nos valería por nuestro colegio para sufragar os gastos. Desde a entidade local tamén gustaría que o Concello da Baña que solicitara iso tamén a Xunta de Galicia. E despois, tamén o Concello da Baña que agasalla cada nena e nena empadronada no Concello da Baña 2 máscaras infantís e reutilizables para que poden levarlas ao colegio e ao instituto. Pode parecer unha parvada, pero para familias é moi importante ter 2 máscaras de TEA que poden levar os varios días, que poden lavar e utilizar. Con isto, se aproba a moción, non me gustaría, como vin outros concellos que será político con isto, que compras as
máscaras, dixo que Concello veña por elas, consensuamos o poder de máscaras, que nos parece a corporación millores e máis factibles, regalamos de dúas a no Concello, pues está, non quería sacar foto, ni nada. Bueno, pues son estes puntos importantes de a miña humilde posición gustaría que se levara a favor. Pouco máis por decir, que está claro. ¿Sigues comentando? Sí. Non, pero parecemos claro que é imprescindible e moi necesario a baixada do IVA de mascarillas. Hai que despois, hoxe en día, a mascarilla é un artículo de primeira necesidade. Desde o momento que poñen que é obligatorio salir a casa con ela, non porque teñes que levar o colegio, salir da casa e tens que levar o colegio. Por tanto, é de primeira necesidade. E ao mesmo tempo é un produto obligatorio que genera un gasto nulo, que vai se producir moito máis se se rebaixa o IVA, porque canto máis se rebaixa, máis se compra e máis recaudación máis. Antes de comentar a César de X e argumento, porque isto se aprobou no Congreso, se discutiu, e aí, aquí o goberno parece que somos aquí, de verdad, que nada, queremos ser os primeiros, parece que no negativo. Outro día comentaba unha persona que vivía en Alcorcón, estaba casada con unha alemana, pego con todo isto, o tema das mascarillas. En Alcorcón, a min habitantes, era a comunidade autónoma o concello que máis contactos tiña. A comunidade autónoma é a comunidade de España, dentro da presencia, que máis contactos ten. España, a de Europa, que máis contactos ten. Colleu o coche, marchou vía Francia, cruzou Francia, e chegou a Alemania, onde é a no primeiro, non no peaje, que ali non va no peaje, no primeiro garito que había ali, andar ali, xa non te fez, dicindo que deixaba o domicilio onde iba a vivir e onde iba a estar, para andar de agricultura. É dicir, as cousas están moi sentido. Entonces, iso era porque as mascarillas incluso ali rebaixaron o IVA. É dicir, que teño aquí, Alemania, en Francia está un 5, en Italia está un 5, en Bélgica está un 6, e foi dos países que marcaban, Portugal estaba un 23, baixou un 6. Por lo tanto, esta razón que César non pode decir que veña aquí e que o Tribunal de Justicia da Unión Europea non se podía aplicar a reducción porque senón había que modificar a normativa europea. Falso. Se nos demais países rebaixando, debemos aprender do positivo. O positivo é rebaixar. E aquí, rebaixando un 4%, gastaría sería moito máis e daría moita máis recaudación. Por lo tanto, eu creo que en Europa, nos países máis identificarán as mascarillas con un tributo máis alto. De aí que solamente creo que é superado por el gobierno. Por lo tanto, sugerimos tanto o rebaixe das mascarillas como por dous puntos. Sobre o tema da limpieza. Hai un convenio, está pegado os concellos, aprobado, falado, está conveniado mediante papel, donde para infantil e primaria corresponde aos concellos facer a limpieza dos centros e a desinfección dos parques. Entra tamén a desinfección dos parques. En secundaria, encarga esa asunta máis de outro departamento. Por tanto, se hai un convenio, debemos remitirnos ao convenio. E que de lo que aquí falamos que temos. Temos o PAI, temos rañas, e os parques. E os parques, ou miramos unha solución, ou senón, o mellor, sacados e retirados. Porque senón, a xente vai igual. Eu falaba antes do Pan, e de ver, son ter unhas pintas, a de Integra, o Columbio, e xa igual. Por tanto, temos que ser consecuentes estas cousas. Esta asunta, que hai un convenio, está pegando, e pegando é que representa todos os concellos. Por tanto, sugerimos tamén o da donación. A ver, hai unha entrega que fixo a FEN a través de organismos da Diputación, da Junta, onde entregan mascarillas, consegue comprar. Eu desde aquí sugeriría, e veces que entregaron, darlle 2 ou 3 por cada rapaz que está estudiando e as personas, os colectivos máis vulnerables. Porque é unha maneira de incentivar tamén, pues, a partir de aquí, tomar 4 mascarillas, 3 mascarillas, bueno, que se considere. Eu creo que é unha maneira tamén de que ese donativo reúne tamén para concienciar de que a mascarilla é obligatoria de ser, o sea, non nos van a levar que aquí da mascarilla ni levar nada, porque se non pasa o que estamos dando. E estamos vendo todo o día, que aquí no convenio vimos todo o día tamén. Dun simple cumpleaños, pois salen contagios 5 ou 6 persoas.
Son simples cumpleaños. De 10 personas salen 6. Algo falla. E algo hai que concienciar. Temos que concienciar a ciudadanía. En outros países vamos por exemplo, aquí non estamos vendo festas, cumpleaños, en pisos, en outros lados. Na calle, neste non estamos por exemplo. Por tanto, sufrimos que se pagan esas entregas gratuitas que recibimos tanto da Diputación, da Xunta, da PEN, da PEGAM, e se pagan aos chavales, aos estudiantes e as familias que queren entender. Ben, por a nosa parte, en canto ao primeiro punto, soltar o Goberno de España que se rebaixe a función do IVA das mascarillas e os seus tribos de xeito substancial, parece-nos unha idea, non unha idea, sino un algo que, como ben decides, non vamos a repetir lo mismo, debería de estar feito. Compartimos ese sentido de que, evidentemente, que son produtos ahora mismo de primerísima necesidade, non é un capricho, é unha obligación. Por lo tanto, da mesma maneira exigimos ao Goberno Central que tramite con o loco que teña que tramitar, que o asilice e que as mascarillas e este tipo de produtos que estén exentos de IVA. O segundo punto, solicitar a Xunta de Galicia que asuma o aumento dos custos de limpeza dos centros educativos. Entendemos que sí. Os concellos cada vez se lle dan máis competencias e cada vez temos menos recursos. Agora obriganos a ter os parques desinfectados. Un concello como noso e moitos outros que por aí non teñen a capacidade de manter esos parques desinfectados de maneira diaria, por lo tanto, estamos de acordo neste punto. No último punto tamén o vemos viable, de feito estamos pedindo presupostos, entendemos que as mascarillas por rapaces, ainda que podrían ser as desechables, das quirúrgicas, pero unha forma, se queremos contribuir un pouco co gasto familiar, pues deben de ser as mascarillas reutilizables, para que, bueno, pues, na medida do posible, pues, teñan máis, sean máis útiles, por decir de unha maneira, e desa maneira, pues, evitar un gasto aos padres. Do mesmo xeito, gustaríamos, neste último punto, entendemos que as mascarillas non só deben ser para os nenos e nenas empadronados no Concello, sino tamén para aqueles alumnos que, ainda que non están empadronados, busquen estudios nos centros escolares do Concello. No CPI, tanto no CPI como na Unidade de Bañas, temos alumnado que, ainda que non está empadronado no Concello, pues, bueno, consideramos que deberíamos, como Concello, colaborar tamén con eses alumnos que veñen aos centros escolares do noso Concello. E da mesma maneira, nesta moción penso que deberíamos incluir tamén que non só os alumnos empadronados que cursen o ciclo, aquí na moción, se non me equivoco no punto que poida levar aos colexios e ao instituto, eu creo que deberíamos incluir tamén a vez que cursen ciclos ou incluso estudios universitarios, que tamén son os costes que teñen que asumir as familias do noso nacional. Eu penso que a moción é viable, se nos parece que aumentando estas cousas que se falaron aquí e procedemos a votación. Eu digo que é indispensable, porque se recibimos agora, non sei, se son 70 mascarillas na primeira tanda, que se pode facer estudiantes, na primeira tanda, independiente que se propuesto, que pagan de cero, que pagan para que teñan un salario veces. Sí, de maneira inmediata podemos facilitar que, pois, o colegio de cantos son as tal, 3 por 4 por alumno, por campas, lanas ou... Claro, pero esas son adultos, podes dar os deis aos pequerechinos, non os pequerechinos intentamos por primaria, porque lles caen, porque son pequenos e non saben poden ser para os universitarios ou para os que van ao bacharelato a nivel de Santa Nova ou a nivel de... como primeira tanda, pois, para que tal, e despois, esperar a que os pequerechinos ou outros, pois... Claro, porque É unha maneira de non concienciar para que se vayan a dar non vai estar sacando a un elevado. Isto non é complemento ningún caso que levado, é obligatorio non mañana. A ver, posso falar a repetición de recursos? Sí, podes falar. Vale, no terceiro punto, pois que se me sale a cadena de niño paternal, no Concello, que parece se brindar, non sei que non saberán no Concello que se vai paternal, non sei, 5 ou 6, parece que ben, non hai ningún problema. O que sí, incidir en mostrar que non se paga publicidade ou propaganda electrónica. Vim por aí outros concellos que é todo unha propaganda. Non.
pide que se consenso o tipo de mascarilla reutilizable, de tela, que se consenso os tres grupos, o diseño, que se consenso os tres grupos, e que se veñan a pelleras ou tragas a eles sin necesidade de unha parafernalia política. É certo que esas que mandaron son grandes e o que sí que hai un escalero, pero non lle van a facer o mesmo efecto e a mesma protección que unha adaptada a súa acción. Entón, eso que se mide diferentes tamaños, diferentes proteccións, diferentes formas, hai que consensuar unha e que valor todos e todos. Non hai ningún inconveniente, ni que se compre pico máis para as nenas que están na escola de la no CPI e que non estén en matemáticas. Non hai problema. Ben, pois procedemos á votación. Votos a favor? Ben, tanto queda aprobado. Pasamos entón ao último punto, novos e preguntas. Perdón? Se hai unha moción de urxencia para presentar, No vamos a ver, teníamos como ter como é para o principal, perfecto. Aí que la pasamos a novos e preguntas. sí. Bueno, comentei no hora cando que o tema da moción de que das mascarillas, un acordo con el campeón e o Concello que reparten as tareas de primaria e infantil, está estipulado así no convenio, que a limpieza de desinfección corresponde ao Concello e secundaria, como aquí está no colegio. O colegio non pasa todo. En este colegio, que é tal, non temos que limpiar nada, que xa pago as juntas, por tanto, sería a junta. Por tanto, cando o convenio esa tarea, apliques o fondo do DDQ, tanto nos equipamentos correspondentes para que se mantenga locales. Me refiero a que se nos corresponde, pues teremos que fazer esta labor e deixarlo medianamente, porque senón o meu filho xa está bastante deteriorado. Sobre todo, empezar por os máis diurnos, que hai o convenio de un obligatorio, que ver unha viabilidade un poquinho para que o que hai un convenio tan máis viabilidade, non se empresa, pero por todo na área de creativa, si é que se vai dar o paso a que se poda multiplicar ou non, ir un pouco en consonancia co ao lado daqui do parque infantil da Baña do colegio, pues corresponde, non, non é o colegio, non é igual del año, sí, vale. Ese é a pregunta. Adelaña se está facendo o servicio de limpieza que vai ao Concello e a do CPI creo que está facendo o servicio de limpieza do CPI. Entonces, se houbera solicitud por parte do colexio de proceder a facer os que temos que asumir, bueno, non había ningún momento. Estamos en contacto con a directora constantemente, bueno, aí non hai, creo que non hai ningún problema. Paso ao segundo punto, que é de son reiterativos, creo que outros son aquí moitas veces, me dou conta que hai na cultura que está desfacendo con respecto a materiais. Hoxe, chamamos de en Antón, querían pasar as máquinas para empezar a coller o millo, menos mal que depois de ir o teléfono dun madeireiro para que vaya retirando a madeira e poder utilizar a máquina. Por favor, non deixedes durante levades ano, meses, sin facer nada. Traballar temporal, tropean os camiños, atentuan de que agora que as chuvas vai ser peor, depósito de madeira en sitios inadecuados, impiden os traballos agrícolas. Nada de nada, pero manifestarlo porque ou se din o teléfono e ou se vin eu, que eu vin, un caso que iban retirando ali en Antón o camiño para poder pasar pois a máquina para ir contra o bicho. Porque senón ao final ainda non podemos pasar en un todo. Contesto ou... Bueno, Levamos máis que nada que contestar é esperar. Levades tempo sin facer nada. Ese me contestar. As situacións que nos transmiten e as que nos atopamos, e as que nos transmiten os vecinos e as que nos atopamos, estas se chaman as empresas madeiras para solucionar. Ahora mismo a maior parte das porcas está facendo ENCE, as que estamos tendo un contacto directo, e na semana pasada falei con o representante todo un problema que había tamén na salida de Cabanas, na
cando nos chega algún tipo de denuncia por parte dos vecinos ou cando nos decatamos algún tipo de problemática, ponemos en contacto con a empresa madeira, moitas delas atenden o depósito os feitos, comunican ao Concello e estamos tratando de dar de solución. A mí consta tamén que das empresas madeireiras e que niños que comportan, consta. Independiente de que teña algún que outro... Sí, dice que unha das pistas en Vilanova de Chamóselle, foron ali, Pero, ahora, en concreto, esta que digo eu, se non Chamóselle, hai que armar, que vai ao do lado, ou que está, que era un Vilanova en Torneiro, ou que era do outro lado. Esta tamén eu, porque por retirar a madeira pode pasar a máquina de desvío. Pero non era esta, era outra. Eu digo que as denuncias que nos Esta chegan... era non, cada vez como dixo, por menos dúas ou tres veces, que dixo non pleno, de que está a madeira, que realmente non pode demostrar. Non pode. Se teñen ali na curva de Mirón para demostrar que carreira, como fan agora aquí na curva de Paredes, que fican en madeira, non pasa nada. Antes de que voten del TDI, non sei como que un RR de toda a historia, é mellor que poñan a madeira aí. Digo isto. É que non sei. Ou non lo vemos na carretera, é como cando estaba a sofá ali, levaba 3 semanas, non viu ninguén, que depois me entrou aquí, dixete, o que o ali, non sei se era o banco ese que do Río, ou que sei, eu digo que isto da madeira é algo que está non se prepara, é algo que estamos vendo, que e o seguinte, a ver, traigo, eu dixo xa 2 veces a título personal que nunha comisión ou nunha reunión que tuvemos, traslado que o que me están chegando as queixas dos vecinos de Conexación. A fera que acabamos de facer unha travesía, unha obra importante de Informeira, e non se toma ninguna medida, ni se fai nada por levantar o que está en situación da vía pública. Hai unha cesión ao viario público, por tanto, a que le hai que actuar. Se está mal, levantar o que hai que levantar. O informe técnico pertinente, e demás, que nos pode consentir e consentir. Que vai chegar un momento que cada un vai poder tirar a van poñer el beso que ven en medio da vida carretera e a que que vai mandar a mandar. Ou non? Xa parece que ao converter, non? Que caso? En Correia. Non sabes que ao converter? A caso se refere? Ao que puseron ali na acera, ali Monso, digo Monso, ali na casa de Monso, está ponindo aquilo. Hai un informe técnico que ten a tal, que aquilo é la moza, non o digo eu. Digo que digo, que non pasa por ali. Pero se fai unha obra, e depois a poñer ali, por favor, ya non vou que con isto. E naquilo que levamos así por menos a un mes e pico, ou 12, por tanto, chegan ali e non pouco que hai que apartar de todo, porque non cada un vai ter que quedar ali no seu apartado. La taberna de casa para facer ali, poñer os cosas, poñer ali, la dos Salmón igual, do Ferreira igual, e aquí cada un, por favor. Hai unha normativa e hai que cumplir, a terra xa é unha travesía, que é para pasear ou para facer aquel tipo. Punto número 4, tamén, sigo trasladando, sei que non acabou as obras, que ainda hoxe agora ia a tarde, que estaba ali falando, as queixas e as demandas da obra se meten a paredes. Sei que se certificou a parte. Non podemos facer esta triquiñuela de que certifica unha parte e queda outra parte. As obras ou se acaban ou se miran como se pagan. Pero, dá. A ver, ti pasaste por aí varias veces. Sabes as queixas que hai da xente? Trasladaron. Por favor, ou se fai ou non se fai. Ou se non queda onde queira facer. Cumplir o mínimo do proxecto por menos. Que hai unha cosa que non está por proxecto cando se ve, non se ve. E o que decías ti, o sea, que botar ali un pouco máis da volada, hasta ali, que non está controlando o proxecto, non se ve, non vai a volver. O problema son outras cousas que as queixas están aí, ou por menos é controlado. Da outra cara meña para aquí, parou ali, aquí armando. Vamos dar a todo mundo que fixeches aquí. Non, iso sí que hai un deterioro, pero hai que actuar. Se non os digo, que parece que a cada hora que vamos ahora... Sabes que o problema aí é detrás. Sabes que o problema aí non hai que nos temos por deixar vamos por... O problema non lle botes a atrás ao ano da taxeira, non lle botes aí. O problema é que se están facendo unha situación e hai que adecuar como se pasou. A ver, o que pasou do ano se volvemos a repetir. Tampouco era de atrás. Aí estuvo sobre tamén no ramo. Eu aí xa non entro, xa non o vecinos. Falamos aquí da mellor forma para montar a vionda. De acordo? Que ao final que se xa pide solución.
está arriba de todo. Que lle facemos? Cambiamos a toalla das aguas pluviales existentes? A ti non, a ti parece que sí. Se non hai alguna, se non hai unha solución. Se non hai alguna, que facemos? Un bombeo. Escuita, vai técnicos e buscar solucións. Porque se facemos nós todos, non seguramos tempo. Ali o que iso ten, que hacer esa ramada, que poñer o regime, esa está claro. É solución. Claro, se poñer o regime, a auga, a opción que ten é hacia a que tenga que ir a palo. Esa se falou, exactamente. É unha actuación que está fora do poder. Vai ser facer para que solución, porque hai unha solución, hai un problema aí que hai que solucionar. A ver, hai cosas que están fora do proyecto. Só queremos que o proyecto se diga o que pasa que hai cosas puntuales. Eu non me refiero a iso só. Non me refiero sobre todo, por exemplo, o que é a fera. A fera, se pode unha colega así por linear, non se vai así. E senón, calquera de nós podemos ir ver ali, que fai así, non. E depois o terreno que ven contra ali, hai que poñer un soporte. Só dixemos que vale, poñerle así algo para que se caia a terra, que de aquí e non venha para invadir toda a senda peatonal. Aquí iso é de recibo, que facemos a terra aquí para as correntías. Está aí para dentro. É certo que nos acabou a obra, pero acabar a obra, como de Deus, normal, non pedimos lujo. E senón, que xa estaba aí do que son os técnicos. A pregunta número 5. Pregunto, xa preguntei, por que non se modificou a ordenanza municipal que regula a prestación do servicio do PAI, estabelecendo unha bonificación do 100% da atención educativa para o curso 2021 para os segundos ciclos e sucesivo da unidade familiar. Esta medida adotouse ao abril da disposición adicional que foi publicada no mes de abril. A disposición adicional novena da Lei 13 para 2008 dos Servicios Sociais de la Lei. A Xunta enviou un requerimento para hacer a información necesaria para facer efectiva a compensación económica por a adopción da medida da gratuidade. Isto forma parte de que o máis pendente do campo estamos. Pero creo que non hubo ninguna modificación. Sei por que se pregunta. Contestamos. Vamos a ver, cando a Xunta propuso eso, entonces nós intentamos contactar a educadora familiar e eu a Xunta en varias ocasións, non tuvemos resposta de ninguén vía correo, estamos correos para ver, durante meses, hasta que por fin, creo que non tiñan claro que non iban donde iban a colocar e nos din, efectivamente, nun correo que efectivamente os centros educativos dependentes dos municipais, neste caso o noso punto de atención á infancia, que efectivamente iban a cadrar dentro do plazo ofertado. Solicitouse unha documentación que efectivamente a Secretaría está preparando para remitir. Pero non é que incurríramos en deixa de... Isto preguntouse xa, se non me equivoco, alá por, efectivamente, marzo, abril, e a educadora familiar foi, e xa se digo, temos os correos, están en copia, se mandou a política social, intentouse comunicar con eles que coincidiu co tema do confinamento e xa non nos poñían o teléfono, vía correo electrónico, e ninguén nos sabía dicir como podíamos encaixar. Entón, si é certo que despois temos unha resposta, se nos fai requerimento, a secretaria pode dicir que efectivamente se lle informo e está preparando a documentación pertinente para presentarse. Eu que sei é que cando se lhe publicaba, cando anunciou o asunto, que o 20 de abril quedaba a gratuidade para o curso 2021 para o segundo ciclo sucesivos, era o momento de modificar e introducir o dentro da ordenanza municipal. Era certo que tiñamos que ir a unha característica introducir. Claro, pero como modificamos se eles non nos dan, entendes? Non nos dan un amparo, un colchón legal, que era o que nos queríamos saber. De feito, as galiñas azuis tiñan moi claro e a xestión era moi clara, pero o problema estaba, e iso non pasou só no Pai da Baña, podes preguntar en o que iso non dos puntos de atención á infancia que non sabían como cadrar. Entón, como imos traer como orden do día un punto, se nós non sabemos legalmente como cadrar, porque a Xunta non nos sabe decir como. Esa pregunta non la fixaron normalmente, non imaginaba que era moi difícil. Claro. Pero, xa lle empezaron a contestar hai un mes ou 15 días, de que eso iba a la organización económica dentro do plan contratado que debe comunicar que tal. Por tanto, debemos introducir para que despois se certifique por parte de aquí, conforme hai ciudadana
información porque eles botan máis ou menos un baremo. Non é que vai a ter un rapaz e un rapaz, pode haber dous rapaces ou catro rapaces, con a que ven, ou unha vez un xaneiro por Río, pode Claro, haber. pero que nós no país tiñamos un problema na ordenanza municipal que os prezos que nos aplicamos, que se aplicaban, non estaban actualizados. Entón, por iso se trouxe a ordenanza no mes de xullo para a modificación dos prezos, para adaptarlos aos prezos da Xunta, para que despois pudéramos entrar dentro deso, porque senón tampouco poderíamos Pero en entrar. aquel momento que se hizo modificación, se pudo introducir. Claro, pero aí Andrés non nos costaran onde íbamos meter. Entonces, se a Xunta retrasa e non nos contesta, e repítoche, e non teño ningún problema. Se queredes, paso os correos electrónicos de toda a comunidade que tamén os teño. Non vai ter ningún problema. Claro, se non nos contesta, Del político social, no momento que anuncie que hai actividade para subducir os sucesivos, é algo que vai ter a Administración Autonómica por parte da Administración Autonómica para entender os concellos. sí, nos queremos que as familias que podan notar eso, nós chamamos, les colgamos o teléfono, garantízocho, non houve contestación, vía correo electrónico, que a vía oficial e a que se seguía en ese momento porque estábamos confinados. Non nos contestan, insistimos. Xa te digo, entón, nós seguimos co proceso de, polo menos, xa, adaptar os prezos, que foi o que se fixo, o que se aprobou en pleno. Entón, nós esa parte xa temos avanzada, porque senón teríamos que vir, modificar prezos, adaptarlos á Xunta e proseguir. Por eso se está. Sí, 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 sí. Correcto, sí, sí. Bueno, siguiente pregunta. Bueno, somos conscientes do estado de saúde que pasou, que sufriu o traballador social, a parte que corresponde en este aspecto, que en este último momento, porque desde principios de setembro hasta tal. Pero sigo reiterando e seguimos insistindo de que un grupo que sabe, bueno, de que de traslado de paga con as extraordinarias de SAF que nos deben, porque se non damos ese servicio fundamental para os nosos vecinos, vais a perder unha oportunidade moi importante e tempo en poder atender. Por tanto, iré a rapidez que le poda, porque todo bolso. Bueno, vou dar unha información. Comunicouse aos traballadores sociais que o SAF extraordinario, posto en marcha pola Xunta de Galicia para a atención temporal e urgente, dito pola Xunta de Galicia, dende marzo de 2020, finalizará o próximo 30 de 12 de 2020. É dicir, que problemas nos vamos a encontrar agora, os van, sobre todo aqueles que nos repartindo moitas horas, que vai haber que justificadas e van a ter que reubicadas o seu SAF normal. O SAF, claro, como digo Rubén, a ver o refán. Acaba, o 30 de 12, nós temos un par de casos que por urxencia, imos usar. Nós imos seguir dando horas e Rubén, a pesar de que efectivamente, contactábase con él a diario, obviamente non nos podíamos adjudicar por esa cousa do traballador social, pero sí ten claro, se me comentou, e non contóse hoxe, que efectivamente hai un par de casos que sí que se llevan a aplicar estas horas porque si nos cubre hasta o momento que se remate o proceso. Eu digo que era 2 meses. Sí, e non facer, pero non facer. Hai un traballo ahora. Sí. É certo que isto, en anterior ocasión, compañero David, e retiramos aquí, que voltera, porque isto é de abril. Desde abril estamos 5 meses despois. Se non se apura, claro, se perde. Perde e vamos. Pero non se perde, acábase. É unha información que lle chegou aos traballadores sociais desde a Xunta de Galicia. O servicio de SAF extraordinario posto en marcha pola Xunta de Galicia para a atención temporal e urxente desde marzo de 2020 finalizará o próximo 30 de 11 de 2020. Pénsase que poden sacar outra convocatoria en función de como vai a situación. Pero o SAF extraordinario a día de hoxe, entonces, ese día ten que estar esas horas justificadas e, bueno, finaliza. Claro, o problema que estaban dicindo outros concellos... No, claro, que os servicios que deche de SAF extraordinario, esas horas concedidas desaparecen, non as podes asumir. Terás que asumir as horas do SAF que ti tes. Non do SAF extraordinario que chegou a Xunta a maiores. O SAF extraordinario a maiores... Cubriu unha parte, pero non sei cal é o problema... Claro, pero esa parte que cubriches co SAF extraordinario, se non o tes, como as vas a cubrir? Con un informe social, podes presentar. Claro, pero indicas unhas horas asociadas ao teu concello. E se ti xa tes prácticamente cubertas todas e agora tes que engadir nesas horas as horas do SAF extraordinario, non vías menos.
Non sei se recordas, eu levo feito dúas propostas para os servicios sociais. Unha foi sacar a contrato con a empresa de axuda ao domicilio, que está en fraude de lei, que está sin contrato, non se fixo ainda, e outra era sobre o comedor sobre rodas, que viñera Andrés a unha reunión na anterior Traballo Social, que tampouco se fixo nada. Recordas o foro que falamos aí? Pois aí das respostas. Vamos a ver. O tema do comedor sobre rodas é algo que se citou despois, que eu creo que non chegará a haber outra segunda reunión, porque a primeira reunión, se non lembro mal, foi con Susana. Creo que esa reunión de comedor sobre rodas, creo que foi con Susana. Vale, vamos a ver. O comedor sobre rodas temos a parte económica, que efectivamente ximos pola xunta, que hai que ver o comedor sobre rodas, que ofertas, como se organiza na xunta, como se organiza nós. E despois temos a parte humana, que evidentemente nós temos a parte humana da persona que distribuye as comidas, que fai unha labor de seguimento de determinadas persoas que están solas, moitas veces. Non pode decir eso. A persona que fai seguimento, igual as veces non pode facer un seguimento, non pode ser social. Non se haga seguimento de eso, porque tal como te como... Bueno, non hai un seguimento de informe, nin hai un seguimento. Esa persona sabe, se esa persona llama a porta, se esa persona come, e se esa persona está viva. Pero ten unha explicación para iso. O sea, que está de unha pedra. O sea, un conductor de bus ou de montal está levando o seguimento de Europa. Eu non se estaba Andrés, Eu, de verdade, non fixamos acto, pero fixamos unha Ana, fixamos os prós e os contras, que cando se toma unha decisión normal, cando vas a deixar a empresa, prós e contras, porque igual vais unha radio, para que para. E creo que hoy en día creo bastante claro que era todo prós. De que se había algún caso de que non podía, o que íbamos a facer é seguindo o mismo, abarataríamos costes. Ora, me pregunto onde sacamos claro. Home, eu non vou ver todos os días darnos propostas. Se dou dúas, se non se fixe o caso en un ano, non esperes a terceira. Pero esta que me está repetindo ahora, como, pois mira que vai fixarnos un montón, vamos a ver, que dei para cara que... Nós seguimos un criterio técnico do traballador social. Eu non me inventei, nin eu non lle dixen a Rubén, nin yo dixen, nin yo vou a dicir, das ou non as das. Eu sigo o criterio técnico, vos tiveches a vosa disposición un informe técnico e ti no teu caso solicitaches unha reunión a cal non podeches acudir presencialmente, pero se tivemos vía telefónica, porque ti non puideches, non porque nós non puidéramos, certo ou non? Pero correcto, pero sí ou non? Correcto. E ele aclarouche as preguntas. E volvo a repetir, eu disse que podía porque estaba disposto a vir aquí a dar as aclaracións necesarias con respecto ao SAF extraordinario. E como ben di a Xunta, que non mo invento eu, era para atención temporal e urxente. E na Baña fixos atención temporal e urxente. Aplicouse a iso. Cando ti comentabas que a xente que estaba en lista da garda do SAF que se podía meter aquí. Chamaches ao final E iso é temporal e urxente. Chamaches ao final a que Rubén está en contacto con política social continuamente. Outro día, cando acabou o pleno, Pode decir o que queres decir. perdón, outro día, cando acabou o pleno, Si non chamei por pouco considerar escriben de base. E dixécheme, David, como podemos facer algo para facilitar un pouco estas horas? Sí, Dame ya a responsabilidade, correcto. Sí, e é certo. O pouco estiven de base e, como comprenderás, levo un proceso de recuperación que non teño que explicar a miña vida privada, entonces, correcto. Pero todo, tidas unha situacionalidade e físicamente estás ben, e o que propuxo vir a unha reunión presencial ao Concello foches ti, e o que cancelou unha hora antes foches ti, pero o que propuxo vir presencialmente eu estive metida na miña casa por un problema de saúde e non podía ser na miña casa. Creo que comparar unha cosa con outra non pega nada. Para empezar, David, parece unha falta de respeto. A falta de respeto, Falta de respeto. querer dicir, eu non quis non acudir a unha reunión que a propuxen eu. Non, si que non queres acudir. Ti soltaste porque estabas en máis de paternidade como que te obliguei a vir a Baña, cando ti pactamos que viñeras presencialmente e o que cancelou unha hora antes foches ti e nos aceptamos vía telefónica e sin problema, David. Correcto, de outro xeito. A tua petición que accedeu
traballador social accede a todo o que Non te me levante pidas. a voz, escoita. Perdona. Na cancelamos. Fixémola de propiedad telefónica. Que en tempos de COVID hasta creo que é máis recomendable. Que nos juntáramos a os tres. Non tuvo ningún outro problema. E os técnicos, se te dixo, non vou discutir nunca con os técnicos, sei que fan o seu traballo. Eu vou falar contigo, que é ser responsable desse servicio. Sí, É o que estou intentando facer. Sí, sí, sí. Alteras, levanta unha voz, que empezas a entender que eu non No, tenho que hospital. perdona. Eu fago propostas. Perdona. Ahora que eu entendí, por eso non te repetiré. Como na baña non temos as horas, estamos mellor que os outros concellos que nos os meus compañeros entenderon mismo. E dixen eu, o sea, eu non hai... Na baña, perdón, bueno, perdón. Dou entender eso, non sei que se está acabando medio, e mañá volver a ver, e mira que eu entendo eso. Mira, E en análisis, na baña deron as horas atendendo aos parámetros que marcaban legalmente para o que se deron. Ni máis, ni menos. É dicir, Mira, houve unha presión pois entón, por parte tanto, bueno, vou te dizer unha cosa cosa, como... na primeira vez que preguntei, deronse 20 horas, podía ser. Era un 0,6% das horas que había. Na segunda, deronse tal. Na quinta, xa era para 80%. Podía ser verdade, que te dixen eu. Non era o primeiro día que me falaste que non se podía dar máis. É que o proceso non levou máis tempo. Non é que non se podía dar máis. Se empezamos dando 20, me dis que non se pode dar máis e tal, e no último pleno se fala 80, é que non te das Vamos a ver. o papel. O traballador social, o que exigen, o que marcan estas horas é por necesidades urgentes tema COVID. Según foron aparecendo necesidades de tema COVID, foron se dando horas. A máis casos de COVID, máis horas se foron dando. Esa é a circunstancia porque cada vez se deu máis. Cando concederon estas horas, as necesidades por caso COVID eran menos. Avanzándose, hubo máis casos, máis xente que necesitou tirar desas horas. O criterio do traballo social, creo que xa se explicou por activa e por pasiva, por escrito, oralmente, en outros plenos, sempre foi o traballo social. Esas horas ven tasadas e marcadas para urgencias casos COVID. O traballo social, todas aquelas urgencias caso COVID que detecta, mete estas horas. Cando non son urgencias caso COVID, non as mete, porque estas horas despois hai que justificadas por urgencia de caso COVID. E o que o traballador non vai facer é meter horas para unha cousa que non é, cando despois ten que justificadas e non hai forma de justificadas. O caso COVID, non é só cando hai unha persona contagiada. O caso COVID, non é só cando hai os cuidadores, É clarísimo, exactamente. É clarísimo e amplio. Eu dixen que eu teña a mãe, despois do pleno, que cando se has apagado a casa, eu preguntaba iso, esta mañá, a directora, a responsable de dependencia, dixo, vai explicar, como eu sei que explicou un marido meus que traballan en concello. Sí, sí. Ahora me digo que máis, que fui explicando máis, certo? Bueno, Porque, non, eu vamos a ver. Si nós tivemos un pleno 20 e tantos, eu falei o día siguiente con Rubén, efectivamente Rubén conocía a esta señora, que Rubén me dixo que ele falaba con moito xente, non con esta muller que se a coñecía, pero se falaba con político social, efectivamente, eu despois, ese fin de semana, enfermei, tens que entender que eu nese momento tiña outras prioridades. Deixaba o Concello, ben, o Concello nin caíu, nin se desmoronou porque eu nin estivera. E eu enfermei ese fin de semana e posteriormente Rubén marchou para a súa casa Marta e incorporouse hoxe. Entón, tens que entender que efectivamente o que nos está levando a recomporarnos e toda a historia, pues, é leva un proceso. Pero eu non me estás entendendo, non te estou botando en cara de... No, sí, sí. Estou te preguntando como foi, porque non o sei. Bueno, pero estou contando, pero bueno. Pero eu que me dou conta de que eu está aí todo isto, porque se me está poñendo un lápiz en mí, non fai. Non é vitimismo, é realidade. Quero dicir, non Pero estou inventando... estou preguntando como fazer as dúas baixas e dentro das coisas. Eu sei que se digo, o día que eu facía a reunión, estaba en caixa de electricidade. Un nível ou outro, fácil, entende? E intentei solucionar de unha maneira, creo que solucionou, as coisas nunca... Ben, eu creo que se explicou, e volvo a reiterar o mismo, o tema do uso das horas extraordinarias do caso COVID. O traballador social é o que sigue os criterios, é o que dá esas horas según as necesidades, porque despois ele é o que ten que justificar realmente esas horas. O aumento de horas, evidentemente, porque prolongase o tempo, aparecen casos COVID, cando son casos COVID que necesitan tirar esas horas, tiranse esas horas. O que non estamos dispostos, ou bueno, entendo que o técnico non está disposto, é a dar horas para casos que non son COVID, tirar esas horas, porque despois non son justificables. A última pregunta é, tamén, que nosotros nos preguntamos
outros concellos similares aos nosos, preguntado por mí personalmente, e te digo, Traz, Tordolla, Rois, 3, non digo máis, 3, fixeron isto deso. Ahora, non me veñas con desculpas, porque senón non provendo este partido de excusante, non preciso. Vamos a ver. Igual, que fan si tardas horas a voltar, a ver se cal é a responsabilidade dun traballo social. Que te responder de traballo, xa está que faga, eu non vou ter que dar aquí horas para o meu. Eso estamos, xa que estamos explicando aquí. Ahora pasa que dábamos 3 meses, ou 4 meses. É certo de que estamos aquí traído isto para que vos puñadas as pilas e seguimos igual. Las pilas están puestas. O seu é excusa solamente. Excusa é o programa do outro. Non sei que parte non se atende. As horas son para casos COVID extraordinarios. Eso está clarísimo. Creo que hasta ahí chegamos todos. De acordo? El das horas cando son justificables para caso COVID. Que dar máis ou menos horas. Por un exemplo, no plan reactivo que a Diputación entramos de que vai haber cada caso concreto si entra ou non entra. Hai tantas cousas que teñen unha certa mobilidade. E aí tamén entra certa mobilidade. O que pasa é que hai veces que temos moito medo. E non é que ten tanto medo. Pregúntase. E preguntando se vai a roda. Volvemos ao mismo. Insisto no mismo. E creo que con esto, Eu te comentei que se vai comentar. Quería decidir, David puxo un teléfono o que non chamamos por non facemos nada. Desde abril, Andrés e David, sobre todo, reiteramos que había concellos que tiñan solicitado chamar para saber como fixeron. E desde abril ou antes, seguimos sin poder chamar a ningún concello, non que nos toca o social non nos sabe facer así o non que non a ver, e agora, perdón, acabase o 30 de novembro, creo que mencionaste, que ven, esas horas están nos dadas, que decir, non é que non nos solicitemos. E despois, no, si se chamou, as horas que están claro, o traballador social sin un criterio para darlas ou non, pero nosas horas tenulas. O tema de chamar a concellos, estuvo en permanente contacto con Negreira, en permanente contacto con Val de Dubra, en permanente contacto con Boca e Xón. Entón, si se chamou outros concellos, e así como Andrés cita concellos que as distribuíran, eu te vou citar un concello que sigue a mesma liña que nós, Boca e Xón, que podes preguntar. O alcalde, cada vos a tener por exemplo, que le daba a viaxe, que coñeces. Entonces, que non se chamou falso. Podes chamar a traballadora social se queres de Dubra, de Negreira, de Boca e Xón. Non hai non coñeces ninguna idea de pero que non hai que coñeramos ideas. Vamos a ver. El sigue o seu criterio, e o seu criterio é ese, como xa te digo, hai outros concellos que van na línea na que vai Rubén, caso Boca e Xón. E a ti non presentase con iso en vez de presentarse nada? Sí, na mesma línea que non. Pero, isto xa que fa. Pero eso non te rápido, que yo cuando me han dado las anteriores horas, que era para hacer territoriales, no las gastamos las todas, pero no estamos a gastar, que no viene nada. Pero tío, o que comparas os concellos foi ti, Andrés, que decir, Decir a lista alegando cousas que non son tema COVID. Ninguén está dicindo iso. Por eso, entonces, si non temos esa necesidade, non podemos consumir máis horas. Non se perde, se non hai forma de... Se non hai esa necesidade, se pode pasar. Non hai ninguna necesidade. Non digo ninguna. Ten que ser en concreto caso COVID. Pasa a siguiente, que abaña unha dúda. Quería preguntar se está adjudicado, con que orzamento se adjudicou e cantos menos hai apuntados e que se pagan o servicio neste momento. Contestamos por escrito para Os rechazar datos non dos orzamentos. O orzamento Orzamento, porque houve varios que non chegaron directamente a secretaría. E a selección, seguindo o criterio económico, foi da secretaria. Ninguén responsable do Concello dos orzamentos. Soliciteinos a dúas empresas e, efectivamente, a secretaria enviáronnos a ela. Pode dar a secretaria a fe de que foi a ela non concorreu de enviar. Sí, debe estarse cambiando o contrato, pasa que, bueno, un pouco de
canto la vemos así, ahora mismo creo que el 3, que eso es unha encuesta, había máis de, non sei se eran 13 ou 14 na encuesta que solicitaron o servicio, a día de hoxe hai 3 personas que usan de cada, 3 nenos que usan de carácter permanente. Pero bueno, contestamos por escrito, porque así nos damos datos e nos pasaremos. Eu que digo de aquí é que estamos en referencia. Non caíamos na trampa do ano pasado. De gastar 8.000 e pico euros para despois do servicio que empleaban. Primeiro que acontece porque eran todos por Zoom e non pagamos eso. Por favor, non pido. Non pagamos eso, Antonio. Se queres facer eso, é que eso é... Vamos a ver más que lo Eso é que... É un servicio Vale, é un servicio para os vecinos da Baña. Está instaurado. Vamos a ver como funciona. O ano pasado, suspenderon as clases, suspenderon o servicio. Hasta a fecha, pasamos un listado de os usuarios, que hubo usuarios, que hubo familias que fixeron uso dese servicio. Pois acaba, eso podes preguntar a secretaria e a preguntora, que vai que se un servicio é deficitario 1000 por 1000, non tanto, 50 por 1000. Si para un, dous, que está está casado, se non faz o que queira, porque só está facendo, vale, pero non é que se perdemos a casa. Se non seguimos pagamos, supoño que pagarían, ao final, o servicio. Estabas en aquel momento, en algún momento non hubo ningún rapaz. En algún momento non hubo ningún rapaz. ¿Sabes ou non sabes? ¿Sabes? Acabou. Sí ou non? Acabou. Decirme sí ou non? Acabou. Aquí, que non contestas a nada. Está acabado. Vou contestar. Pasamos un listado dos usuarios do servicio. Hubo días incluso con 7 rapaces. Hubo días que hubo pais que non levaron a ningunos. Hubo días con 3, con 2, con 5. Pasou un listado É con días con 0, evidentemente. Pero se un servicio que das, es que darles aos pais con continuidade. Que hai días que non levamos de no colegio, pois non somos usar o servicio. Vostede fala de lo que gastamos aí. Eu vou dicir o mismo, de todos os gastos que ten vostede de atrás. Entón, critica aquí un gasto social, que é para garantizar, deixeme falar ahora mismo, para garantizar un servicio para os vecinos, para que o CPI teña continuidade, haya familias que sigan os seus rapaces e podemos ver aquí e non cambien para outro por falta deste servicio, e vostede critica un gasto desta adjudicación, se non me equivoco, ronda os 5.000 e pico euros. Non te equivocas como va a pasar. Déxeme falar que estou falando. Ronda os 5.000 Non te equivocas como va a pasar. de memoria, uns 5.000 euros. E vostede... Sí, máis IVA. E vostede critícanos ese gasto cando a piques de deixar a alcaldía vostede merca 2 teléfonos, un de 1.600 euros, outro de 800, un ordenador de 2.000 e pico euros. E pagas un recibo, deixe de falar que estou falando, e pagas un recibo de Telefónica donde pagábamos máis de 1.500 euros ao mes. É un servicio de fotocopias que por non revisarlo estamos pagando ahora 300 euros menos ao mes. E ven criticar un servicio que é para os vecinos. Déxeme falar. Cando queira quitar o servicio, quitarle aos vecinos os servicios vecinos, propoño aquí un pleno, fago unha votación e siga a votación e quitamos o servicio como quere vostede. Pero non te digo eso. Bueno, eu Os que dicen que a todos non preguntan que van a pagar. Contestei a pregunta. Porque se te posa así que eu digo que a Baña non fagas como o ano pasado, o que eu dicindo é reiterado, non fagas como o ano pasado, que primeiro fixeches unha cousa, depois hasta que apareceu que era tanto masiva, que era 8.000, que hasta o povo empezarse quedou asustado, porque empezarse, non sabía. Non existimos de todo, Estaba asustado. No, que vos asustaba, que te viene a dar eu tenho que somos no servicio, que é 1, 2, ningún, por favor, eu tenho que pedir nada máis, non dixen outra cousa. Eu reitero que non... Exacto, por mí, vou dicir que a non había viña non falla. Na reunión que tuvamos despois do confinamento, que fui na Casa de Cultura, dixen que é como o tema de Baña Madruga, e dixen que 7.000 e pico máis IVA, para total 8.000 e pico. E dixen que non, son 4.000 e pico. Está testigo, Está testigo, non me equivoco. Eu non te acordo, non te acordo. Algo que facer memoria. De feito, unha das cousas que me gustaría, a reunión que temos dar de luz del polígrafo, para darle a quedar esa reunión.
O sea, aquí no polígrafo este de los sábados que hay. Gustaría que se hiciera esa reunión. Aquí hay. Vale, ya está, no pasa nada, que está ahí. Porque después aparece una acta. No tardaremos en poner. Bueno, pasa a la siguiente pregunta, porque si no... Perdón, déjeme acabar. A contestación pasaremos por escrito, pero contestamos esa de antemán, que os dous presupostos están en secretaría, que a día de hoxe hai 3 rapaces ali, e insisto no mismo, se vostede queren sacar o servicio, propóñalo, facemos unha votación e saquen. Pero vamos a ver, Antonio, eu estou preguntando, non me voy a decir que quer sacar servicio, como se aquí, oiga, que todo o concello, hai un que quer tocar a guitarra, gastamos 100.000 e pico euros ao ano para tocar a guitarra. Estou poniendo un sitio, e non estou sacando eso. Xa que non trabalha todas as cousas, é dicir, hai que saber cantos usuarios e poñemos para eso. Además que é o servicio ten que ir adecuado á realidade. Por se non hai ningún que facer agora, pero despois do inverno non hai ninguén, porque que sabes que aquí no va como unha de un euro, sabes que a partir de que a noite xa a 8 da mañana a noite, pois vai solamente poñer un pouco e pegar máis. Entonces, esa é a problema. Non me aquí despois de dicindo que vos. Faltaba a pregunta. Que xa non manifestei antes, tamén quería deixar de pasar. O noso grupo quer mostrar a satisfacción por a resolución da obra que tiñamos concedido do 2 de febrero do 2019 e que estuvo a punto de perderse o relocar. Esta obra forma parte de algo vital que se conseguiu para sustituir os 1.283 luminares, así como os carros de nada. Entonces, máis que nada, era un agradecimento ou satisfacción e manifestarlo públicamente. Bueno, o no que acabo, que me faltan todos aquí. Trato de... A ver, seguimos insistindo en que se para que evitar, tratar de recoller ou limpar con seres depositados en camiños municipais ou en estradas para non convertir en vertedereiros incontrolados. Hai varios sitios que me están chamando, que están tirando arriba, en Antón, en Bosende, en Trotusende. Sabemos de que a labor non é fácil, que tampouco lle bota culpa ao recibo de Copete, porque eu sabemos como é. Pero evitemos isto, porque senón convertimos todo isto. Como podemos que combina cousas, mañana, para a semana, duplíquese, explíquese. Entonces, bueno... Si, por favor, me pasa... Entonces, Antón, sí, bueno, Antón, a ver si me puedes explicar, si se me de él, pues donde es. Eso que yo puedo decir a Corina, vaya en Antón, que reclamar Antón. Muchas gracias. Por favor, pásame todo escrito donde son para poder proceder. A ver, seguimos insistindo. Os contadores marrón siguen apilados, sin darle uso e sin facer unha labor de configuración. Podes facer unha labor de configuración agora que me vou de novo ao colegio para explicar e arrapar unha labor didáctica. Forma parte do convenio que se firmou. Hai que demostrar que non é decidir olvidar de los apilados, porque eso é parte. Incluso hai gente que non ten que solicitar, non se casa e para casar o foco na casa. Así que hai un outro sitio que te a chave e tú, a chave, dela, sabe, como? Contesto. Sei lo que estoy por escrito, dos plenos me parece. Están apilados? Sí, están apilados. Vale. O proxecto, ese proxecto dos contenedores marrón, non consiste en darle aos vecinos o contenedor marrón, e que voten ali. O proxecto ten que ir acompañado de... non sei... de se falar, entre outras cousas, esos contenedores van asignados a unha persona, con nombre e apellido. Vale. A retirada deses contenedores ten que ser con un servicio adecuado, neste caso, unha empresa que venga a retirarlo e que o leve. Non é para facer compor na súa casa. Entón, o que non podemos é poñer 4 contenedores ou 5 e pagarlle a unha empresa para que veña a retirar esos 4 contenedores do Concello, porque é inviable para o Concello facer cargo ese gasto. Por lo tanto, como temos tempo suficiente para poñelo en marcha, temos que ter un listadillo mínimo de 30 ou 40 persoas para que o Concello poda asumir ese gasto de ter que contratar unha empresa para vir facer a reciclase deses composteiros. Se foran composteiros para ter na casa, os vecinos faceros o deles, repartiríase en calquer momento. Pero o proxecto non é así. O proxecto está moi marcado e moi encaixado. Por lo tanto, o que nos vamos a poñer ahora mismo, temos un listase, publicitouse, hai unhas
non sei ahora mismo se son 8, 9 ou 10 familias que queren participar nese proxecto, e temos que intentar ter un mínimo que sea justificable para poder ter o servicio. Porque estamos falando dunha recollida que vostedes saben o gasto que supón a unha empresa para que veña con un camión que o recolle e o leve. Evidentemente non vamos poñer 10 contenedores para que veñan unha vez por semana que supone un gasto mensual de 3.000 ou 4.000 euros, porque non é viable. Entón, tenemos que esperar a ter un grupo de xente de acorde ou un grupo de contenedores para poder poñer en marcha ese servicio. Vamos a ver, isto se vai facer agora, se non me equivoco, por primeiro de ano, final de ano, 2 anos. Que vemos o ciclo de 2019. E vemos o ciclo de 2019, no momento que primeiro convenio, comprometendo o Concello a facer esa labor para sacar todos os que son restos de COVID e toda a historia que vai do contenedor verde para eliminar o peso e que non se para, e que non diz para acabar, pase para ese, bueno, porque é a normación europea. Entonces, hai que hacer unha labor, quedaron aí os 13, 15, 16 meses apilados. E a labor podese facer de moitas maneiras. Podese facer a través para que poñer un sitio tal, e tamén facilitar a xente que o queira, porque hai xente que o queira facer o campus, están por aí, que non sei o que non é. E podese facer así, Claro, eu repito, está apilado, aí que que vai vai o mismo, que xente que queira participar nese proxecto debe haber unhas 10 ou 20 persoas. Por lo tanto, non é viable levar a cabo nestes momentos. Porque unha vez que llevemos un contenedor a un veciño, demos, nun momento que llevemos un contenedor a un veciño, o compromiso de vacialo, de recollelo, adquire o Concello. Evidentemente que se temos 10 contenedores en todo o Concello, vostedes supoñen 3 en San Vicente, 2 en Totosente, un en Lanas e outro na Renta. Ahora, contrato servicio que nos vai a supoñer uns 2.000 ou 2.000 e pico euros mensuales, 50, pero sabe cantos vecinos o qué? Porque ten que ir a titularidade. 15 parroquias, que tanto non se sigue. Pois a día de hoxe non o quere. Non o quere. A día de hoxe, pode cerrar por non publicar o de hoxe, non é que vai tamén a xente. Pero quer decir que é unha labor de puñete, porque ao final sabéis que todo non vai labor, é eliminando moito peso e moito residuo orgánico do que é o do consumo de verdes. Ese é o mismo. o que eu vou dar son as bases para que as mire, e despois o comentamos. Tamén te fago dentro deste apartado que é do contenedor de historia, sugerentes que están agora que ordenan ao interno, que acabou grande a historia, facer unha limpieza ou un lavado dos contenedores verdes e dos libros de vidro. Porque é unha experiencia que estamos, pero a botarra é necesaria. Acabo xa porque tiña aquí dos Contesto. Valoremos que temos un presuposto, de todos modos fixose, se non me equivoco, no mes de marzo, cando foi a pandemia, deixeme falar, fixose unha limpieza de todos os contenedores. Marzo, abril, maio, junio, julio, agosto, setembro. Levamos 6-7 meses. Parase outra limpieza, evidentemente. Quer decir que unha primeira xa se fixo, e agora vai se facer unha segunda. Nos facíamos de falar tamén. Ben, Pero eu digo que agora era un momento porque entra todo xa o camino. A ver, tema da fibra óptica. Estaba ese convenio, estaba o tema de telefónica, aquí que fiz o traballo xa antes do confinamento e antes que estaba a alarma, fiz o traballo para la valle, pero había 50 nosotros. Nos momentos en que estamos, das circunstancias por la pandemia, que é máis necesario que os traballos que hai que facer o teletraballo ou facer os rapaces estudiar toda a historia, fiz algunha gestión para facilitar o tema de recóptica. sí. Tive incluso unha reunión telemática con representantes de Telefónica, que é a empresa que ten o convenio firmado, está en labor, teñen unha fecha tope que é 2021, 2020 certos núcleos, 2021 outros e 2022 outros. A problemática que hai aí que estamos insistindo que esa crisis se faga o antes posible, pero evidentemente esas empresas teñen unha fecha tope e moitas delas pues, aproveitan e estirano. Unha cosa que fala con... Isto como é a través da xente de
Xunta. Facer a xestión da Xunta para que lle metan filas a telefónica. A telefónica é un mundo a parte. Sabemos como funciona. Pero se aquí está feito o traballo, debía poñer en contacto quizá, poñemos a mão da baixa. Porque incluso a conexión con internet é moi difícil. Está falado. Pero vai da agencia, vai unha cita, chama, e para ali para pecha Filipe, porque senón o rural, non vai tener un interlocutor nunca a porta da cita. Por eso. As empresas teñen unha fecha tope para poder... Pero hai un ano en que tiñan no sei que era o número, porque era o que non era no 21 ou que tanto número. E no 21 non fixemos o número aquí. No, eles teñen que, no 21, ter eses núcleos forados. Eu digo que hai que moverse, que hai que salir aquí, ahora vamos a hacer visita previa. Aquí non temos que ver todo. É máis salir, é ali, o mapa, a dar ali todo o que é. Porque aquí senón, bueno, eu estou dicindo, en algún sitio non poden traballar, sin poden facer esa parte do traballo. Entende? E doutor, hai unha previsión das actividades extraescolares, por exemplo, actividades deportivas, baile, escola de música, porque non tiña a matrícula ainda anunciada, hai unha previsión, sí, por exemplo, turismo daba de temática. Sí, a ver, bueno, aunque a subida de números de casos estuvamos valorando cando os arrancamos e tamén, bueno, o alcalde reuniuse con todos os alcaldes da contorna para tomar un pouco unha mesma línea. Decidiuse que, bueno, que se iba a esperar, todos decidiron que se iban a esperar hasta outubro, entón a nosa previsión é lanzalas. Van ser todas actividades individuais, cada espacio vai ter o seu protocolo que tamén estivemos elaborando. Imos eliminar aquelas que sean colectivas, porque, bueno, nin as propias federacións o ten moi claro. Entonces, sí, a nosa estamos traballando nese tema, porque, bueno, temos que primar ante todo a seguridade. A maior parte delas, bueno, as que farase no pabillón por temas de espacio e de amplitud, unha desinfección entre actividades e demás. As da escola de música van a ser clases individuais. A música movimento, que era a única actividade que teñen en grupos que máis ou menos moi pequenos, incluso vai a facer. Porque, bueno, Tamén teño un máis musical, solfexo. sí, pero solfexo vais a facer, estamos estudiando, falando co profesor, si pode ser solfexo a nivel individual, sí, senón en grupos de 5 como moito, e farase na aula de baixo, na aula de cantería, separados, e van a ir a presentar as salas con ventilación. Eso tuve monte unha reunión co profe, si en función do número de alumnado, o solfexo vai ser as 2 tardes en vez de unha, e si pode ser individual, si podemos encadrar todo individual por horario do profe, si podemos encadrar individual, será individual. Si non, vai a ser en grupos de 4 ou 5, nada, exclusivamente. E despois todas as outras actividades, e despois un máis de 15 minutos entre un neno que sai e un neno que entra, evidentemente, cas aulas ventiladas e a desinfección, bueno, hai que desinfectar o piano, no caso, pero, por exemplo, os outros instrumentos xa os traen os propios nenos e se eles os manipulan eles solos. Con mascarilla nos instrumentos que poden ter mascarilla, evidentemente, nos deben dar, só la poderán sacar no momento en que, bueno, que toque. E, sabe que, si estamos con temas de actividades. Igual previsión, porque está preguntado, non perdeu o ciclo. No, porque tamén temos... Non se concello xa están votando. Sí, tamén tuvemos que, bueno, falando, tuvemos unha reunión coa directora, porque, claro, había unhas actividades que se facían no foro, e tiñamos que ver os protocolos do COE, saber se podíamos nos encaixar estas actividades. De feito, hai 2 actividades que non podemos ofertar, porque se facían no cole, e o cole non ten as instalacións por temas de seguridade e de, bueno, desinfección. Entonces, sabes, nos claro que non podían ser. Entonces, estamos buscando alternativas. Unha era xadrez, que era moi interesante, estamos buscando alternativa online, por exemplo. Estamos buscando alternativas as que non se poden facer. Vale? Non podíamos preguntar que os vecinos de Orián se deron tempo insistimos en que procesa, pero dicen sempre vamos a esperar un pouco, vamos a esperar. Que pasa con ese problema que teñen? Leva máis de un ano, desde setembro, algúns vecinos se enteraron. Pediron ao Concello que se podían cederse unha parada cos permisos correspondentes, de paso de fincas, con gastos a feito, con inversión para novas tuberías, etc. Levan desde setembro, pero con un acercamento unha vez, e xa me dijo, a ver, estamos tomando pelo, ou que pasa? Porque
hoxe non vai, mañá tampouco vai, pasado tampouco, e mínimamente vamos a esperar, as cousas van despacio, pero xa pasou, o verán pasado, era un problema. Este verán todo sin solucionar. Teñen que esperar a verán que venga ainda, a que se lle arregle ou... Coméntache. Púsose de acordo con eles, foi o palista ali, foi 2 días, despois tuve algún problema entre eles. Que se está claro. Eu coméntache, que Sí, pasou sí, un problema sí. entre eles, o palista tuvo que deixar de traballar. Non, pero ese problema solucionou o día seguinte. Hubo ese problema entre eles, Sí, entonces, un día. o palista que tiña esa dedicación para ir, incorporouse a tareas. Despois programaron. Perdón, quero decir que, porque hoxe hace un conflito entre os No, vecinos, se me fala. os países non podem ir mañana, que bastante. Se me fala. Estaba o palista para facer o traballo. Botou ali 2 días, hubo un conflito, un problema ali, entonces, mentre non aclararon, o palista incorporouse. Canto tempo tardou a falar os vecinos e O palista incorporouse as labores habituales de traballo. Entonces, entre as labores que tiñamos, o palista tamén botou unha temporada confinada, non pudo dedicarse a esas labores, despois apareceron cousas, non digo que xa non sea urgente, pero hubo que facer primeiro. Fai unha semana e pico, puxose en contacto con eles para volver a traballar, incluso se lle dixo de ir un sábado, e dese un non podía o mércoles, os outros non, non sei digo que non son, os outros o sábado, se chovía non iban, entonces están pendientes, teñen o teléfono do palista, falaron con ele café pouco, o palista, en canto acabe as tarefas que está facendo, vai a volver por aí. Quero dicir, non é que non se paga, pero simplemente que no momento que o palista podía ir, a eles non descoincidía porque non estaban uns, non estaban os outros. Entonces, o tema non está abandonado, vai se retomar en tanto haxa capacidade. Pero, quero dicir, foi o que pasou. No seu momento foi para ali 2 días, era para facelo unha tacada todo, hubo un conflito aí que, bueno, creo que non vale a pena nin mencionar, porque, bueno, unha problemática aí e tal. Pero non está dentro do que cabe Sí, e o día seguinte non van a pasar. Ese foi o día seguinte non, porque o día seguinte tuve que ir ali, presentou sobre a civil ali, bueno, o conflito, bueno, tuvo ese problema. A partir de aí, o palista, bueno, coincidiu que estuvo de baixa, por os problemas que, bueno, a sabedes, incorporouse a traballar, a semana pasada, fai 2 semanas, non recordo ben se foi a pasada ou fai 2, tratouse de ir para ali, ese día non podían eles, despois o palista hasta se ofreciu ali un sábado, o sábado que si uns que chovía, que si non sei que, entonces, no momento en que o palista cambia, donde ten a palabra para non desplazar, pues vai para ali e continuar cas tarefas. Eu só falei con un dos vecinos que foi o que me chamou a que expliquei así. E cando acabe onde está agora, ya non é. Sí, de feito xa falaron, teñen o teléfono, están en contacto, o palista xa ten orden dada de no momento que acabe, poñerse en contacto con eles e solucionar ese. Eu diría que parte deles, evidentemente, por favor, así que tedes facer un paso de favor. Sí, no, eu sugería que, a ver, digamos, de necesidade del entorno, por ser un caso por el programa de interés que retiraba, eso es urgente, es necesario atender eso antes que hubiera otra cosa, porque si no hay una casa o un vecino no tiene agua, no está todo como es acá. Es decir, tenemos que tener que no esperar tanto tiempo. Sí, bueno, pues xa expliquei un cúmulo de circunstancias. Claro, si é unha comunidade de usuarios que está realmente construída, como se é outros vecinos que vengan en problema que non teñen agua na casa, que mellor teñen problema. Sí, pasou. Ten chamado, bueno, algún veciño de Corneira, onde que nos rompiu ali a tubería, e vai seguir. O que pasa que, bueno, tamén é certo que falando con eles, non era unha cousa de que non tuveran agua situ, sin un problema que parece que non sabíamos ben onde estaba o problema, incluso de unha tubería ou algo, está se buscando. Pero si la verdad que si non teñen agua, a mitad de vecinos teñen que tramitar con os vecinos, entón... Está se contento. Alguna pregunta máis por parte de... Pues, compañeros do goberno? Ben, bueno, antes de nada, ustedes xa se falaron en su pleno, xa solicitei a documentación esa que falamos antes dos monedos, tamén paga público, canto antes, a que se aprobou a moción da Comisión de Seguimento, que se hai un colectivo de traballo que ia formar parte, que se anote, que fai con vostede para formar parte do procesamiento, que vamos a aprobado. Por exemplo, un centro educativo, non sei, unha asociación cultural que queira participar de forma activa e con voz e modo. Tamén quería copia das actas da antiga Comisión de Seguimento, de 18 de marzo que se creou.
Por certo, non quixen interrumpir antes, por favor, non volvan a justificar que hai un seguimento dunha persoa no servicio de comedor. É dicir, se hai un seguimento de servizos sociais dunha actividade, dun programa de servizos sociais, ten que ser cualificado. Non me diga que o conductor que está con un seguimento de servizos. Por favor. Ben, a primeira, quero facer unha alusión a resposta segunda do anterior pleno, que se fago. A primeira pregunta, na que solicitei que os plenos deberían celebrarse de forma telemática, con un espacio diferente da distancia social. Vostede protesta en canto a realización dos plenos, este está se realizando cumprindo os protocolos de distanciamento. Non, é falso. Iso que está dicindo é algo que é falso. Agora sí, antes non. E non faremos da comisión informativa presente, que sempre que é telemática, na que vostede e a cultura estiveron xuntos, sin mascarilla, nun instante cerrado. É dicir, non se estaba cumplindo a normativa do protocolo de distanciamento. Non sei, o de desinfección, pero con distanciamento, uso de máscaras, nese preciso instante, non. Entón, vostede está mentindo iso. Ben, a pregunta número 2, sobre a donación solidaria da campaña de veciño solidario, responde: estás a facer a tramitación pertinente de modificación de crédito desde a Secretaría de Intervención, o que implica que a cantidad declarada se poderá usar única e exclusivamente en servicios sociais. Evidente, porque xa se admitió o peso. Cando se gasto regalado, publicarase en informes unidos cos ditos puntos e, de ser posible, a través da Lei de Protección de Datos, publicaránse as identidades das persoas doadoras. Ben, referente a este tipo de doazóns, evidentemente ten que ser para servicios sociais, porque a xente que dá unha doazón para altos servicios sociais ten que ir para servicios sociais. Non me está dicindo nada novo, digo. O que sí me gustaría que se fixese pública a cantidade regalada e a súa finalidade solidaria sin necesidade de un vídeo do pleno, porque a xente dá cartas para algo. O de publicar as identidades das persoas doadoras, non sei se como vostede, son aportacións anónimas. Non vexo o motivo porque hai que facer públicas. Por suposto, que o compromiso por exemplo non solicitamos, pero que é unha donación solidaria, é porque a xente quer facer unha donación, non porque facer unha foto, algo. Ben, respecto á pregunta sobre a solución das coleccións bibliográficas para a biblioteca, desde o compromiso por a lei fixemos alusión a unha publicación de Correo Gallego, onde dicía textualmente que a cuantía desas axudas é maior que a línea anterior, e que o Concello da Baña non participaba na primeira rama de subvencións. Vostede responde que esta subvención foi coincidida con un importe de 1.449 euros, xa o digo na própria pregunta, non digo nada, non, xa na pregunta se lle digo. E por outro lado, solicitouse a dotación de unidades editoriais en galego en formato físico. Está sen resolver por la agora. Entón, entendo que a noticia que publica ese jornal é falsa. Deberían ustedes presentar unha queixa ou comunicado o jornal correspondente se é falsa e que é certa a resposta que dan ustedes. Tampouco é certo, non, porque nos dicían ao anterior pleno que non se solicitara porque un dos requisitos era ter as condicións no arquivo informático. Ben, xa que está solicitada, solicitamos copia desa solicitud de subvención, da primeira vez. Sí, a ver, se non me lembro mal, creo que contestei así ao que pone, que non o tiña claro, que non sabía se era esa a subvención respecto a biblioteca, o punto de atención á lectura, porque hai algunhas a que non podemos acceder porque efectivamente non temos digitalizado os nosos fondos. É por fazer a aclaración. E, bueno, no caso da noticia do Correo Galego... Esta rama se lle dixera no pleno, que non o dixen con seguridade, que dixen que creía que non era un criterio esencial. Bueno, pero quero dicirche que os criterios non os ponemos nós, veñen dados pola propia subvención. Nós temos que ajustar a subvención, se non nos ajustamos non podemos habilitar, se non cumplimos os criterios que nos determinan tanto a Xunta de Diputación como as distintas subvencións que pode haber. En canto a noticia que faz referencia do Correo Galego, pois efectivamente son carácter de como digo o propio periódico, o propio xornal, porque si, se queres
ser de obra porque este. No, bueno, pero digo que esas obras estamos pagando. Claro, pero. Entón, a ver, Sí, se poden decir que é falso. Pero bueno, tamén, cuando cometieron algo son humanos, como... Sí, pero cobrar como igual. Pero son como somos todos. Pero efectivamente, a nós, a día de hoxe, foi nos concedida, efectivamente, a vía coas líneas, a línea, efectivamente, para a subvención para a mellora de coleccións bibliográficas, efectivamente, que, bueno, rematamos para justificar e demás, efectivamente, se fixo. E despois estamos pendentes de resolución, o programa A, que tamén contamos e o solicitamos, a subvención de carácter extraordinario para a adaptación de novidades LGTBI en galego e en formato físico. Entón, está solicitada, todavía non hai solución. Esa che digo, teño as dúas, remítose a copias sin problema. Ben, respecto a preguntas sobre a contratación do servicio de manuladores e da empresa de comunicación, vostede responde, revisar as publicacións do perfil do contratante, estas son correctas, xa que son as correspondentes ás contratacións do ano pasado. A data que vostede apuntaba é a da publicación, non a data de contrato. Ben, eu pulo de acordo seguinte, vale, se vostede entra no perfil do contratante, como adjudicación, 2 puntos, 23 de julio de 2020. Non pon publicación, pon contratación. Este tema vai a mí se me ocorren diferentes cuestións que vou a facerlas a continuación. Como é que se tarda un ano en publicar no perfil do contratante unha licitación de contrato menor? Cando a lei de contrato do sector público, a 2017, di que información relativa a contratos menores debe facerse polo menos trimestralmente. Polo menos. Vamos a ver, publicar un contrato de licitación un ano despois, a ver, eu vou pedir sempre, transparente non é. Transparente non é. A finalidade do perfil do contratante é dar transparentes contratacións. Podemos contestar? Contesto che, había contratos que incluso non estaban formalizados. Se empezou como foi o caso de manuladores Eu fixe unha alusión a 2 contratos. se tardou en formalizar. Cal era o contrato que... Fixe unha alusión a la empresa de comunicación e a de manuladores. Manuladores, a empresa de comunicación con data de febrero e publicouse en xullo, vale? E o anterior se contratou, creo que en xullo de 2019 e se publicou en xullo de 2020. E que iso é transparente. É dicir, eu, se non que me correxo o señor secretario, os contratos menores teñen que publicarse canto menos trimestralmente, con a nova lei de contratos públicos de 2017. A ver, a culpa será do tempo, obviamente, estou seguro, pero, a ver, se o perfil do contratante está para dar transparencia, vostede debería estar, ou quere dar transparencia, non ocultar. Entonces, bueno, te decir, creo que diante mí, eu sei ler perfectamente, con adjudicación 23 de julio de 2020. Non hai publicación. Entonces, o erro, non sei vos. Para a contratación da empresa Alicentis tamén aparece a adjudicación 23 de xullo de 2020. Ainda que a contratación, como que acabo de decir a mesmo, está feita en febrero. É dicir, cada tempo de facer a pública. Transparente, bueno. Nunha resposta a unha pregunta do pleno anterior, vostede contestou que dicía contratar esta empresa, que me parece moi ben, despois de pedir outros presupuestos. Pero, no anuncio da adjudicación, no mesmo perfil de contratante, só aparece unha oferta recibida. Cal é o motivo? Dicir, vostede mira, a negociador, vale, se vai a licitación que fai, se vostede me di que contratou esta empresa porque era máis económico, que me dixera ou algo así, pediu dous presupuestos, por que non aparece aí na licitación? Porque todos aparecen. Miraré porque non está probablemente non se lle pasará os datos ás persoas que publican, miraré para ver... E iso parece transparente? Insisto, non sei moi ben por que motivo non se publicou. Sí, pero esta pregunta é exactísima anterior ao pleno, vostede dixo que eu lía mal, un problema de lectura que me di, é que son, as datas que di son correctas, xa que se corresponden a publicación, eu estou dicindo que non, que non a contratación, son edificio con resuelta a adjudicación de 23 de xullo de 2020. A ver, eu o que digo é que o que levo dicindo desde o principio del sector, exiximos máis seriedade no grupo de goberno, por favor, algo de seriedade e transparencia en a tomar as contratacións. Xa falei no primeiro pleno de modo tempo
dunha contratación a dedo que fixo vostede, a ver, porque digo que en algún momento vai incluir un número de xa lle estou dicindo, se a lei de contratos di que hai que publicarlo en 3 meses, non pode publicarlo cada ano, porque vostede é o alcalde, eu tenho que exigir que se cumpla a normativa. Trataremos que non vuelva a suceder. No, trataremos, pero sí que sucede. Trataremos de que non vuelva a suceder. Vale, pero conteste que non podemos suceder. Ben, agora vamos a fazer este pleno. No anterior pleno, vostede, respecto a subvención para a elaboración dos planes de acción para a clima e enerxía sostible dos parques, exactamente se falou que tanto que me chamaron preguntando sobre isto, dixo que o Concello de Lara que non quería ser camineiros, que non facía falta porque o traballo o facía un técnico. Pero como xa estaba facendo un técnico, xa non teníamos función, porque claro, o técnico xa fixo un traballo. Eu xa en aquel pleno xa lle preguntei se sabía usted que era un pace, non quixo contestar, non sou contestar, non lle vou contar a mí o que deu, dá igual. Eu quero saber que o técnico municipal vai facer o traballo dunha empresa que cobra para facer eso 4.000 euros. E a ser posible que nos dé a copia do proxecto. Eu estive buscando en internet, de outros concellos, proxectos que hai, salir con técnico, é posible que faga proxectos que ten que dicir de CO2, podemos fazer, pero pode fazer en un museo. Pero creo que isto ten que ver con a empresa. Ustedes saben, supoño que será, sabes que isto é probar un pleno. Non sei. Sabe? Sí, continúa. Sabe que non hai que probar? Continúa a exposición. Non, estou dicindo. Está dicindo que sabe que probar. Sí, No, eu digo, é início, porque se vai pasar por plazo, e depois como vai ser un técnico. Continúa. Sabe que hai que probar? Continúa a súa exposición. Sí, non, Estoy respondendo que sí, que continúa a súa sabe, exposición. en que data hai que probar? Continúa a súa exposición. Non sabe. Hai unha prórroga incluso. En que momento hai que probar? Fin de ano hai unha prórroga. Pero cando? Ahora mismo non sei a fecha da prórroga. A fecha era fin de ano, pero xa hai unha prórroga. Vale, pois espero que non se pase eso, non vai ser pedir unha prórroga. Que o técnico se pode esperar a traballo. Bueno, Si vai pedir a prórroga, que máis? Vai se solicitar a prórroga para que non haxa problemas. claro, pero se xa teña feito o técnico. A ver, Vostede dixo que non se teria solución, Vamos a ver, que xa facía o técnico. non cambies as miñas palabras. Eu dixo que está facendo, non que está feito. Que estaba facendo un técnico. Está facendo un técnico. Ao haber unha prórroga, solicitarás a prórroga para que non haxa problemas de tempos. E digo eu, tampouco non sei moito destas cousas. Non sería mellor, en aquel momento, pedir esa solución, que viera unha empresa, que fixera un traballo como hai que facer, por 4.000 euros que tiñen cartas, que tiñen cuartos de nada. Facíamos un proxecto serio, para, non sei se a usted lle interesa, non sei se a usted lle interesa o repente, é algo interesante, non sei a Me está dicindo porque está non, usted non a favor do pacto dos alcaldes. Porque era mellor pedir a solución que xa non un técnico. Porque estou seguro que o problema é contratar a construcción como empresa. Quero, por favor, que se me dé a copia do proxecto que sei que hai, do traballo que ten feito, e o nome do técnico especialista que vai fazer este traballo. Podem decirlo? Non digo a organización do traballo. Perdón, deixe-me falar. Pasar a ese copia que non está rematado. Quen está facendo é o Servicio de Urbanismo. Aí temos un auxiliar, é unha empresa contratada externa que é a que está supervisando o trabalho. De acordo? Facía falta a empresa, que a euros tiñen menos no proceso, verdad? Vamos a ver, César, eu non sei a onde queres chegar. Quero chegar, Eu insisto, xa non quero chegar, que foi unha actitud de forma monumental, non pedimos solucións a e dicir con toda a gente do mundo que vai facer un técnico. Cando se fai unha empresa, o sur de Galicia, se pon cargos arriba da mesa, e vostede non nos pediu. É unha negligencia, unha actitud de forma, é unha cuestión moi pouco seria, é unha moi mala gestión para a súa parte. Se me dixera eso, saca a boca. Pero non, vostede nos oculta. Non, que xa foi un técnico. Venga, por favor, finalmente hai que contratar esa empresa. Remataches. Continúa. Siguiente pregunta. Vale. Non sabemos. Nunha resposta que nos dá do pleno anterior, vostede di que o feito de que non se publicaron no Boletín Oficial da provincia os acordos adoptados en pleno respecto ás áreas recreativas, vale, que dixe que foi un erro, evidentemente non de ustedes, que non comentaron, foi neste caso do señor Daniel, do anterior secretario, e di que tratarán, como me dixo agora mesmo, que esas cousas non se repitan no futuro. Moi ben, me parece perfecto que se aprenda dos erros e non se repitan. Non damos usted unha contestación buenísima.
Pero a pregunta é que pasa con os acordos do pleno que non foron publicados. Eu, de verdade, esperaba que na alcaldía, como vostede, asume un erro, non sei, evidentemente, que vostede non competer, sino do secretario, que, a ver, que xa que estaba a tomada incompleta, que faría un cambio agora para subsanar ese erro do secretario. Nos solicitamos desde o noso grupo, xa que tanto o Partido Socialista como o PP e o Ministro de Galicia votamos a favor das modificacións que na verdade se incluan as modificacións. Eu teria contei a secretaria e díxome que se cadra pudiese avanzar sin ter que volver a hacer o pleno e sin volver a hacer toda esa organización. Eu o que pido é que, a ver, os acordos teñen que cumprir e os acordos dun concello non poden ralentizarse ou perderse por culpa de un erro, non sei dizer. Volvemos a observar como se segue utilizar o Facebook oficial do Concello de forma imparcial e sen rigor. O 7 de setembro, porque vostedes contestaron a pregunta que lle fan nunha publicación que era sobre o tema do COVID, pero deixense contestar a outra xente que lles fan outras preguntas. Cal é o motivo? Eu aquí xa preguntei unha vez, en pleno, e vostede dixo que cando alguén contesta, non é para ter outro grupo, que cando alguén fai unha pregunta no Facebook oficial, a empresa de comunicación avisa o Concello. E o departamento correspondente emite a resposta. E sabe disso, que era o departamento correspondente. Cada motivo, por exemplo, de que a listaxe de participantes do programa de emprego na cidade de 2020 se publica na web e non no Facebook. E, por certo, revisen un pouco as publicacións, a listaxe que sale ao revés. Se miran aí, sale os patos para arriba. E dale un pouquinho que pagan. E cal é o motivo polo que se segue sen publicar tamén o nome do xefe delegado de incendios? Como teníamos o David dixo, a película está sen derrotar. Está o plan, xa sabemos a sesión que hizo usted, o muchachillo que todo facer para meter este señor, pero non sabemos que este señor. A ver, se vostedes publican a identidade das persoas contratadas, como fixeron, por exemplo, co do pai, paguen todos os procesos, pero non só o que vostede lle dé a gana. Volvemos a solicitar que se utilicen os medios de información municipal con rigor e coa finalidade de informar da actualidade, non de facer política partidista. É dicir, eu sei que lles costa moito entender, sei que non van a entender, pero medios de información municipais gestionados por unha empresa pagamos todos e todas, son para informar, e non para que ao largo de estas preguntas disfrazando a nova consideración. Xa me dou esa resposta anteriormente, e a mí me parece patético. E un alcalde que contesta preguntas para a nova consideración, a ver, non é serio iso. Parece que non se contestan ninguna preguntas, son desde todas. Non vai dicir nada disto. No, contesto yo mismo. Hay circunstancias en donde se considera que é necesario contestar e outras non. En esa considerouse necesario facer a contestación. Iso parece transparente, serio. Estou che Un partido socialista. Estou che dicindo a contestación. Sí, pero estoy preguntando. Non me argumento. Estoy preguntando simplemente serio. Serio e correcto. Serio e correcto. O sea, un alcalde contesta as preguntas no Facebook oficial do... E as preguntas que vostede quere. É serio. Pois entón, señor, eu, de verdade que non sei que facemos aquí. Se iso é serio, eu non sei que invitamos. Relacionado con a pregunta anterior, solicitamos que nos remitan copia de todas as notas de prensa enviadas para o Gabinete de Comunicación do Concello da Baña no último trimestre, de xullo a setembro. Manden o correo electrónico, ou fotocopia, ou como vostede entende. O artigo 15 do Regulamento de Régimen Interior do PAI da Baña referente ás baixas di que unha das causas pola que un usuario pode causar baixa é por a falta de asistencia funcional durante 15 días sen causa justificada. Este punto obriga aos pais e nais a levar comidas negras polo menos un día ao pai, nas horas, para non perder a praza. Dada a actual crise sanitaria, existente por a COVID-19, e tendo en conta que a Baña está existindo continuamente casos de contagio, entendemos que a situación actual xa é justificación suficiente para que se un pai ou mãe considera non leve as crianzas ao punto de atención infantil. Nós solicitamos que se
estea nesta crise sanitaria como medida extraordinaria e temporal, se justifican as ausencias para que os pais e nais non teñan a obriga de levar forzosamente os nenos e nenas de isto de sanidade terciaria. A ver, é unha proposta nosa, solicitamos que trasladar esta medida a directora do PAI, a Comisión Educativa, a Comisión Escolar, para que teñan en conta que un pai, un nai, non se vese obrigado a levar un día un neno, ainda asumindo o risco de que poda ser contagiado. Estamos nunha situación extraordinaria e que se dé un pouco máis marcha. Gustaría que este acordo non pode termos nós, que se traslade como grandísima directora do PAI, a Comisión Educativa, a Comisión Escolar, para que, de forma provisional, non sei que hai xente que está levando unha hora, non sei que son 2 horas, non obrigatorio pensar que a casa de contagio e se cabe, se non queremos, non lo levamos. Parece que perder a praza nun momento no que estamos, creo que se debería por eso. Gustaría saber tamén... César, un momento. Estamos valorando, pero é unha situación delicada, porque hai unha ordenanza onde se contempla eso, unha normativa. E despois, ben claro di que, como justificación, non tes por que levar o neno. O que non se pode tamén é cal é a justificación, cal é o tempo. Entramos nunha dinámica que é complicada, en canto que hai familias que necesitarían esa plaza e non acceden a él. E non acceden a él. Entón, é complicado, é complicado. Estamos intentando darle unha volta, pero é difícil de encaixar. Mira, hai concellos limítrofes que modificaron ordenanzas para acondicionarse ou para amontarse ou a programar de territorio. Aquí só vemos os casos, vale? Faise un tempo. Despois, neste caso en concreto non hai que modificar. Digo que simplemente que se justifique que hai casos de contagio por antes é justificante suficiente. Vale? É o que digo. Hai outras barreiras que son fixeras, moitos outros. Vale? Entón, creo que non é nada descartado. Que hai xente que quer acceder? Moi ben, pero se non acceder non é por algo, é dicir, non é unha protección necesaria. Non é a mí que me guste máis, ou que non sei que me están. Pero non teria unha protección necesaria, ou non sei unha situación persoal. Non me lo preocupei. Entón, a ver... Gostaríamos saber que encargou o Concello, evidentemente, a marquesiña do bus escolar que se puso no lugar da Castiñeira, na parroquia de San Vicente. É o precio da mesma. Me gustaría dúas casetas xuntas, pero separadas. Entendemos que os jardines escolares deben agarrar máis técnica que o espazo, que están ubicadas en certa coherencia. As marquesiñas de chapa, como se puso, a ver, os anos 80 estaba ben. Agora que debe ser un tipo de materiais e de estructuras. Quando é no sector 21, a marquesiña de lá, a ver, depende se son regaladas ou se son reubicadas, pode ser explicado, non sei, por iso pregunto. É comprensible, pero se se mercan, a ver, eu penso que se poden mercar outros diferentes, ou por exemplo, que hai, non sei, que cartera de Rosmina, que cartera de Suelo, que Faide, hai unhas marquesinas adaptadas a unha xente. Está ben para tener casetas de construcción, porque as nenas e nenas, a ver, non son armistas, as nenas e nenas ni van a votar, ni se van a pensar, ni nada. Eu creo que o Concello que a local debe ter eso en conta. Creo que merece máis atención da que estamos dando desde o curso de goberno. Eu recomendo o artigo niños enlatados antes de ir al cole. Lo que se di nese propio artigo da Guardia Galicia, de outras publicacións, na que se di que a chapa fai moito ruido, dá moito calor dentro do verano e incluso non está nada aconsellada na tua crise sanitaria, porque hai materiais máis idóneos. O día que fomos facer a foto, ali, podríamos para os vecinos, como ali se grabou, e había unha señora fora. E dixe, por que non se mete na caseta? Mete dentro. Aí, fillos, eu creo que se pode facer ali, como para meter a visita. Entón, a ver, isto está cargada ou é reutilizable? Vamos a ver, ali a marquesina de Cabría estaba nun estado, bueno, tiñamos faros colocados, o que se fixo foi desinstalose dali, levouse o tener que traballo de plano con ela, que fixo unhas chapas novas, e volviuse a poñer ao mesmo tempo,
os pais solicitaban un espacio máis grande, e puxose unha que tamén, aproveitando, digamos, que chase, unha pequenas, mellorouse. Non temos un momento como para facer unha máis grande, unha cama máis grande, porque como aquí se empezaba o curso escolar, foi unha forma de poñer unha marquesina nova, a que estaba, aparte, tiñamos unha petición dos pais, aí que era moi pequena, e que necesitaban un espacio máis alto. Por eso que sigo, cando se compren marquesinas, evidentemente que... El canto gastaron esa modificación? Non chegou ainda a factura. Non temos a factura ainda. Estamos digamos, a ver, está aí botando a culpa ahora as presas, e que había unha das condicións que se arreglou. É dicir, tiñamos presas que marcaba o cole e tal. A ver, as cousas fanse de outra maneira. Retiras a marquesina e non, se hai cartos para lugar esa papel de esa nave, porque se de 70 personas, creo que hai mínimo para poñer unha marquesina aos nenos e nenas, manter o salto todo en ali, non, que se nos ali un derechón, verdad? Ou un día de calor. É dicir, hai que ter un pouco máis de as cousas máis conectadas. Unha marquesina pedir prezos, es merecibles, pero vou esperar que me dé prezos. A ver se coincide. Número 7, enviar unhas fotos dunhas correas legais no monte que hai entre Couto da Longo, no Concello de Santa Comba e Concello da Valle, nunha zona que din ali sempre que pertence ao Concello de da Valle, non sei se está entre a orilla de Santa Comba e o Concello da Valle. Tamén nos enviaron fotos do camiño que vai cara a Porto dos Aguillóns, de Ceilán, a pasada fin de semana, nas que se ven como a empresa madrileña que ocupou todo o camiño. A ver, hai que ter en conta, evidentemente, non é o Concello a culpa, o Concello puxar a María, non te dar permiso a poñer, pero sí que esa xente pertence ao área de María, se queremos que pasen peregrinos e peregrinas, pois non poden pasar estas cousas. Entón, solicitamos dentro do Concello Morales que se adoten as medidas oportunas, vamos os dous casos. Onde está ali no límite de Santa Comba, hai ali pancartas da empresa de Santa Comba, hai neveras, hai de todo ali, que adoten as medidas oportunas. Solicito de que me pase máis en concreto Sempre todos. Fotos e o lugar exacto. o lugar exacto, non? Si, mande a publicación. Bueno, isto se separou, no mes de xuño, que a Valle publicou na web municipal que solicitaba a colaboración de ciudadanía para implantar o colector marrón na Valle e facer concurso de calidade nun proceso de colaboración con Consellería de Medio Ambiente. Incluso mandaron vostedes notas de prensa que publicaron documentos. O Concello da Valle quere facer composto de calidade. Parece moi ben, sería un proceso bonito, que se verán que un vexo que chamei o Concello de notei para ser voluntario, me dixeron no teléfono de Santa María, era o primeiro que chamei, que me dixeron, e dende xuño non ten noticias ningún deste proceso. Isto foi en xuño. Cando fiz os contos, os estamos a ver se non ten. En uns días, sobre todo o meu veciño, que xa lle dixera do Concello que ese programa xa non se ia implantar. Non sabemos se é información veraz ou non, bueno, como digo sempre nos enteramos de terceiras persoas, sempre. Creo que non é serio, desde o punto de vista, creo que non é serio pedir a colaboración cidadá, sair na prensa para promocionar algo e despois calar a boca e non dicir absolutamente nada. Por lo menos unha chamada, onde non se vai facer, porque é que non é serio. No ano 2017, compromiso por aí, presentou unha moción na que se solicitaba unha campaña de concienciación de compostaxe, ustedes por favor. Posteriormente, negocios de os vecinos e vecinas varios composteiros, consta de que hasta fai pouco. A minha pregunta é que queren facer vostedes agora. Queremos que se informe a cidadanía do que se vai facer por respeto. Tamén lle digo unha cousa, se hai 10 anotados, vostede quer que se anote 30 ou 40, facendo unha publicación no Facebook, son anotar. Facendo unha publicación no Facebook, son anotar para as persoas. Haberá que facer outro sistema que cabe un proxecto e poñer a rodar saco. Pero bueno, eu creo que o máis importante, se non me vai interesa, de mandar unha de prensa, sacar cos postos de calidade, de prensa nacional. Que xa pasou, máis de 1, 2, 3, 4, 5 veces. En toda a legislatura. Ben, creo que a pregunta é similar a que fixo o Partido Popular, a contestación é a mesma. Están aí os contenedores, estamos tratando de buscar as indicacións, de buscar grupos de xente ou familias que queiran
colaborar e facer Si, pero non está contestando a pregunta. este proxecto. O que pregunto é, se echamos por teléfono suyo, e che ven que che vamos a volver a chamar, por que non chaman ustedes? A xente que se apuntou, piden a colaboración cidadá, e se voluntario, hai xente que se anota, pero non chaman nunca. Digo, ustedes, va. É unha pregunta, por que ustedes non chamaron? A pregunta non chamamos porque estamos completando datos. Estamos completando xente. En canto teñamos un grupo, Están completando datos desde xuño, que a non fixeron nada máis. está o proxecto aberto. César, eu non sei, se non o entendes ou non o Que non, entendo perfectamente. Insisto, que contestes, déxame contestares. Foi a mesma resposta que lle di ao Partido Si, Popular. pero non se viene unha pregunta. Vale, todas chamadas, quedouse cos datos das persoas para chamarlos cando se poña en marcha o proxecto. Vale. Cando se poña en marcha o proxecto, Pero ustedes non lle dixen poñeremos en contacto con esa xente. que non se iba a facer. É mentira. Eu non lle dixen a ningún veciño, mira, eu creo que acabo de decir aquí como vai o Pero proxecto. non lle dixen ao veciño, ustedes. Eu non lle dixen a ningún veciño que non se va a facer ese proxecto. Pero non, vale. Vale, Vale. vale. Pero non está Que se vostede ten esa duda, No, no. Eu comprei. con chamarme e preguntar, é así, claro. Ese non comprei. Vamos a ver. Pero vamos a ver, ti estás me dicindo ahora que un veciño che dixo. Estou te preguntando se algún Entonces, veciño eu digo che, que non lle pasa. Que non lle eu non lle dixen. dixen a ningún veciño que non iba dentro do proxecto. Vale. Está. Vale. Contestado. Digo Eu sempre que aquí. acabo de explicar aquí. Sí, pero outra cosa, non que eu preguntei. Eu sempre digo que hai cousas que se fan de forma seria, organizada, coordinada e eficaz, e hai chamonadas. Entón, a mí, se pide vostede a colaboración cidadana, que se apunte sempre, e lle dice por teléfono, xa te vamos a chamar, e non o chama, pois eu meto no grupo de chamonada, non no grupo de seguridade. Disculpe, é así, non son así, tamén son crítico as minhas Si cousas. quieres como eres, parece ben. Vale. Continúa. É así. Bueno, se pasa agora, moitos veciños e veciñas nos están a preguntar se ten pensado nos parques infantís. Bueno, noutras localidades se teñen algo do seu público, vostede di que non que vale outros parques, o que vou dicir, vostede alugou unha nave por 170 metros cuadrados, sin luz, non sei, sin agua, de 60 metros cuadrados, 370 euros. Vou dicir. Entón, bueno, para estas cousas importantes non hai cartas. Para outras, sí que hai. Ben, respecto ao servicio de manuladores, ustedes han falado aquí que contrataron unha nova empresa para que xestione este servicio, un servicio que dentro do compromiso con Galiza non dixemos que se retirara, nunca dixemos que se quitara o servicio de manuladores como usted ben dixo. Nós dixemos que se gestionara de outra forma, dunha maneira diferente. Ustedes dixen que nós se queren vostedes votamos para sacar, non, votamos por poñelo. Dicen, ustedes que soltan aquí cousas que non se poden poñer. Ustedes lanzaron unha enquisa pública para saber a demanda deste servicio, pero despois non fixeron públicos os resultados da enquisa. Vamos a ver, eu vou decir, se piden a colaboración cidadana a unha cousa, polo menos a informar do como foi esa cousa que acaban de criticar. Lanzan unha enquisa, piden a xente que a faga, mas depois non fa nada. Nós solicitamos que se informe públicamente o resultado desa enquisa. Xa fixo usted a alusión que o curso pasado viñeron a asistir a un servicio manual 7 personas, 2 días, pero tamén sabe que participaron en total 199 nenos e días, es decir, 199 servicios se deron. E que pagou por cada servicio casi 25 euros por neno, nena e días. É dicir, é porque estivo a pandemia, porque se cortou o gasto, se chegaron a pagar 5.000 euros, e iban a pagar 5.000. A ver, se a duración do curso for normal, encarecería bastante máis, 25 euros por neno e día. Neste mes de setembro o servicio foi gratuito. Acaba de dicir vostede que se anotaron 3 persoas, o servicio gratuito 3 persoas. Bueno, pues las que pagar, nuestras familias estarán contadas de vida, pero está pagando usted un servicio. Acaba de decir 5.000 euros. A ver, yo non quero que se quite o servicio, que fai falta, se estirado de outra maneira. Esa é a visita que era. Pero a usted non interesou buscar outra maneira. Entón,
ahora non hai cartas para ligar partes. Eu non podo ir ao parque infantil porque non hai cartas, vai. Cando, ahora está chovendo, pero fixo o tempo e ahora non podía disfrutar. Vou dizer que para que se fai unha enquisa pública, por favor, o mínimo é facer a pública despois dos resultados. O mínimo. Se é con a banca, con a gimnasia, con que, bueno, pero para facer público, para que a xente saiba. Si eu tamén vou falar unha noticia que me chegou hoxe. O primeiro que quero preguntar se esta noticia é do Concello, é unha noticia de 5 páginas que empeza a persoa a entrevistar, sabes que é unha noticia? Sí. É do Concello? Sí. Vale, porque a verdade que estaba con medo, porque dixo, a chamada foi, dúas persoas do Partido Socialista puseron á casa os meus parientes, como unha rapaz, unha noticia que é para o Concello. E dixen, eu non sei do que me fala, pois batalla un móvil, mandou unhas capturas de pantalla, imprimida, e teño aquí, vou falar desa noticia. Entón, publicar, primeiro, cando vi a noticia, dixen, a ver se vai ser un delito, é que alguén se está suplantando ao Concello e está entregando, pero se me di que non, foi que non vai ser tranquilo. Entón, eu falo desta enquisa que se me pasou, a que se refere esta enquisa? Esa enquisa é do voluntariado sempre, unha subvención que se nos concedeu, por asunto de Galicia, temos unha serie de voluntarios, que se presentaron, non sei como te chegou, que tiña que ver levamos a enquisa e non a ti, era alguén da tua casa que é maior de 55 anos, que era a miña casa, claro. Bueno, pois que me ten que cumplimentar, vale? Tiña que ser un dos voluntarios. Sí. Pero hai solo 8 voluntarios, que era como recollía a orde. Na zona de monte non se puso ninguén, non hai voluntario, pero se hai unha persoa que se comprometeu a intentar chegar a xente de monte. Non sei o Partido Popular se non hace esta enquisa, pero queredes se conseño no tope, vou falar ben agora desta enquisa. Vou falar do aspecto formal, dos aspectos técnicos da enquisa, cando fixe unha revisión unha persona que se dedica a isto, que a persona que me chamou, que era unha empresa de enquisa, un sociólogo, con os profesionais, é máis que unha empresa que trabalha en protección de datos. E agora vou falar da enquisa, non? Sei que enviar, mal. Tempos de COVID, mandamos un persona nas casas, non adecuadamente identificadas, un papel que, como podedes ver, non ten membrete, non di que é o programa de voluntariado, fallas no aspecto formal. E fallan moitas máis cousas, como a redacción, e todo iso vos digo. A verdade que cando madera pensei que non era do Concello. Digo que a enquisa, o primeiro fallo tan grande que ten, que podedes ver arriba, é que pon persoa, perfil da persoa entrevistada, parroquia. E un pouco máis abaixo, home, muller, data de nacemento. A protección de datos que nos acaba de ir. Se temos unha moi pouco población, se temos na miña parroquia non hai nada, se hai unha, sabemos que era, unha persona del monte, que é muller, que naceu tal, censo, aí me foi xa, a protección de datos. O anonimato do enquisado. Entonces, a enquisa xa tras, rompe todo. Pero, bueno, non é sobre este único erro que ten esta enquisa. Como digo, ir a casa con protocolo, que foi a forma máis boa de entregar, que non teña membrete, que non poña o programa. E como dices, non sei se están todas as notas, que se dixeron ahora, non hai ningún resultado publicado, como hai en reguladores, para que se fagan en enquisa, se despois nos publican resultados. Pero xa vais a publicar, que vais a analizar os datos, pero non se finalizou de pasar as enquisas, claro. Vale, pois, bueno, sigo, vou falar un pouco máis da enquisa. Supoño que os enquisadores teñen unha formación previa. Non hai unha formación Non teñen porque formación previa. houve unha reunión inicial con eles e explicóuselles como tiñen que facer. Non van identificados. Acaban de chegar as camisetas da Xunta. Vale. Pero non foron, hasta as que entraron non foron identificados. Pero se eles teñen que finalizar o período da subvención finaliza ao longo deste mes, pero comezou en setembro, non daríamos feitos enquisas se esperamos a que veña identificación da Xunta. A ver, espera. Primeiro eso, a ver, unha camiseta non identifica nada.
vostede como o traballador social é unha perspectiva, esta persoa está traballando no voluntariado tal, isto é para ganar os datos, para enviar os datos anónimos e non ir con unha persoa. Bueno, as conocimos que eu vi son do Partido Socialista, dos tal. Entón, xa era chamativo, non dixen anónimo. A ver. Hai xente incluso que foi nas listas do Partido Popular. Non garantizo. Quer dizer, non entres no tema político, porque hai xente que foi en listas do Partido Popular. Pero tamén, como ti me sacas, que David mencionou o tema do PSOE, te digo que hai xente que foi nas listas do Partido Popular e se presentou voluntaria e efectivamente, perfectísimamente, e os será se presentaron. Foron sin identificación. Sí, eso foi con algo e asume. Como le permites, como permites que haxa un programa de voluntariado que vostede que é a Conselleira de Cultura e de Servicios Sociais ir a Xente Maior polas casas a facer iso? Vale. Sin ningún tipo de identificación. Eu che comento. Porque está caendo o cobre. Vale, eu che comento. Houve unha reunión inicial. A proposta que se fixo era facelas vía telefónica. Entonces, a eles repartíanse esos formularios e eles os rellenaban vía teléfono. Houve algún que inició ese proceso e me chaman e me comentan: mira, se non te importa, prefiero ir deixarlas que as curan e volver a collelas, porque efectivamente eu dixen, non, nas casas non podes entrar, etcétera, polo tema que, bueno, pola alerta esta que temos sanitaria e polo tema que está, así, efectivamente, son todas persoas de maiores de 55 anos. E cada un, como máis ou menos responsabilizou da súa parroquia, me dixo que efectivamente prefería, se eu o vía factible, que foran polas casas, entregar e irse e despois volver un día a recoller. Eso foi o que se dixo a certas persoas. Hai certas persoas que van a facer por teléfono, pero efectivamente, vía telefónica, porque prefieren ser así por medio, e hai xente que preferiu entregarlas en casa. Sí, era diseño. Vou me responsabilizar. Vale, pois sí, vou entón falando da redacción, do diseño e da forma. Pregunta número 10 de enquisa. Aparte, o primeiro que dice a enquisa, pregunta por servicios, por temas personales, está un batiburrillo de cosas. Chego a pregunta número 10 e di: gustaría meter parella, sí ou non? Eu pregunto, unha, primeiro, LSRT non sabe, non contesta, é unha parte que lle falta, de forma formal. Pero a segunda, que vai facer o Concello? Un programa de buscar parellas, para que queremos ese tipo de información? É o que me pregunto. Vamos a ver, esa pregunta recoñece que está mal enfocada, aí o que queremos é analizar o tema da soidade, que persoa se sinte maior, que persoa necesita un acompañamento, que non ten que ser parella emocional, pode ser amizade, alguén que vai ali a ler de libros por a tarde, non é parella no sentido emocional. Se queres estar mal, así non necesito. Bueno, pues eso lle falta, que non sabe o contexto, nas enquisas, que quería ser un servicio formal, porque aparte da enquisa esta, hai enquisas cerradas, hai enquisas abertas, isto utiliza un sistema mixto, ten preguntas abertas e cerradas. E na corrida máis difícil de verificar os datos. Sí. Entonces, sigo. Hai preguntas de resposta aberta, que son para escribir, que non hai resposta cerrada. Eu cuestiono o uso que se pode dar esta información. Digo, persoas individuais de referencia para apoios para mí. E a pregunta, ese tipo de información pode parecer que é. Se teñen, a mí non teñen que dicir que David é a súa referencia. Pódeme dicir un fillo, pódeme dicir o cura da parroquia, pódeme dicir simplemente se teñen. Eso é na línea da soidade que falamos antes. Se eles consideran que ten con quen falar ou con quen comunicarse, porque o que pretendemos é que toda esa información é voltada efectivamente e a partir de aí, pois diseñar algún programa de intervención e detectar se hai realmente unhas carencias graves no Concello e persoas maiores de 55 anos que sean. Eu repito, volvo a decir, a pregunta máis popular, pido unha información, porque aquí supoño que debemos poner a unha persona,
que é moi interesante como partido político, seguramente, pero creo que non aporta nada, porque aquí puede ir persoas individuais, non persoas individuais como eu, por exemplo, de referencia, apoios para mí. Se é familiar, é fácil contestar no primo, no vecino, pero se me quero referir a unha persona con nombre e apellido, persoa individual. Pero pode ser outro médico, e non porque sabe quen é clínica, é outro médico. Por exemplo, Se ve que sabes quen son, non me ti estás nada de falando, de acordo. acabas de facer unha referencia que pode ser interesante a nivel político. Se non foi feita para sondear quen é votante do PSOE, do PP ou do Compromiso Por favor, é dicir, no. é máis, eu estou responsabilizando e responsabilízome da redacción, pero non o fixen eu. Pero eu responsabilízome como concelleira que son responsabilízame. Me parece. Pero se te digo que non houve para nada tintes, Sigo. porque a persona que fixo ni siquiera era nada. Sigo, que isto avanza un poquinho máis. Servizo público que dispón a zona. Así redactado. Isto parece que é unha exame. Servicio público que dispón a zona. Coñece os seus servizos, que servizos. A redacción xa falla, non se pregunta. Que servizos poden fallar? Se compara a situación actual dos servizos aos que ten acceso na súa zona con respecto a como era fai 2 anos. Aquí utiliza os 2 anos, é dicir, os servizos que nos tiña antes con o goberno anterior, non terá que ver con ele, porque poderes ver que tamén os servizos cambiaron nestes 2 anos, ou porque se utilizou esta data e non a de aí. Hai con que hace os con. Se melloraron, se empeoraron, total. Tamén temos a opción de que, se fóramos ao que ti dicías que nos marcharon e diga, bueno, pois agora, antes estaban general, ahora estaban tal. Entón, estás dando un contexto político que non ten, de verdad. Está igual mellor ou peor. Correcto. Entón, damos a opción do peor tamén, é a opción Sí, do mellor. pregunta. Damos as tres opcións, claro. Se respondeu que está mellor, digo por qué. E despois por detrás, mira, analiza. Se respondeu que están peor, explico por qué. No. Pois é full, No. Pois... Pasa a pregunta certa, non ten nada. Pois non, por alguna parte. Ai, se tomas para preguntas diversas. Para que te veas que non só tengamos un sei, tamén nos imos ao peor. Xa está mal para a forma, está na serie. Bueno, pero intentamos ser... Sigo. Cales son os principais problemas na súa zona? Pregunta aberta ou cerrada? As dúas pistas, porque di, xa se dan os problemas, transporte, tamén da auga, da tal, se faz unha pregunta aberta, ten que deixar o impisado que responda abertamente. Se eu se estou dicindo, cales son os problemas da zona? E con os transportes, estou tirando a entender a minha opinión, os transportes son un problema, o abastecimento de auga son un problema. Entonces, interesa a opinión dele, e interesa a mí que ele teña a opinión que estou dando. Nesto a referir a noticia. Que di, transporte, abastecimento, actividades sociais e servicios privados. Entón, isto dixo máis rápido, como mandar, eu todo isto considero que esta noticia que falla. O aspecto formal, a redacción e a información que se ten, para mí é dudosa. Creo que é unha información que se busca un beneficio político, así de claro digo. Por todo isto que acabo de expoñer. Isto é un concello, non é o chiringuito de un partido político. Se vamos a fazer unhas cousas, se non están identificados os indicadores, se vai fazer unha nova cousa, mellor non se faz. Porque estamos faltando a lei de protección de datos. Desde o principio que dice, xa damos poñemos a data e todo. Estamos facendo un concepto maior e faltamos unhas cuantas leis. Entón, por este todo eu pido que esta noticia segundo, se destruyen os datos, e se non temos que darle información á lei de protección de datos, á xente de protección de datos, porque se está facendo con carácter municipal. E ben, que contexto máis. Eu vou analizar sobre o que dis, evidentemente, como ti que asesoraches con persoas competentes, eu tamén vou analizar, vou chamar evidentemente a quen leva o tema de protección de datos, é unha abogada experta nestes temas e que me diga, se realmente me di que incurre unha ilegalidade, a rompo. Informe, por favor, Informe perfectamente. Pero non sou, por que non puxaste o logo do Concello, o logo do programa? Porque, a ver, esa inicialmente si eran indicios que non se iban a pasar a xente, é dicir, estaban para cubrir os seus fogares ou os voluntarios. Por iso, non se nos puso logo, é certo que a mí personalmente eu vim en Quisa, só que me pasaron, e a mí se me pasou, como pasa sempre con os lagos, que recoñezo,
non teño esa costume, pasas en sempre, casi todos os documentos que entrego, sempre nos corrixen, porque faltan o correcto. Ahora, si é certo que podemos haber feito un carnet, pero bueno, a ver, tamén considero que se furanito que é veciño de Suez, coño por caso, lle vai levar esa noticia aos seus veciños, é necesario entrevistar. Non é así, porque hai moitas persoas que poden participar son municipais. Eso non se sustenta nunca. Outra forma, non crees que é conveniente formar nunha charla de 2 horas, 3 horas aos entrevistadores? Se formar, outra cousa, a pregunta que se David, o xa me usando ustedes, non temos a decir. Como estaba hai 5 anos ou 10? Se che digo, eu non a redactei, pero preguntarei, pero eu non a redactei, quer dizer, eu non a redactei. Eu asuma e non vou contar que non redactou, pero eu non a redactei. Mira, estaba ademais mentindo tamén, porque na propia publicación xa non fei, dixeron que este programa non foi ese porqué. Sí, iba a ser, sí, no, se verá, aí non vou mentir. Vamos a decir, a xente maior, continuamente, que non cubran quixas, que todo que pide, todo que toque de verdade, e ustedes, desde o Concello, mandan unha quixa sin logo, sin explicar nada, sin... Eso non é eso, se se fan con eso, hai denuncias. É que non ten sentido. Vamos a ver, nós tivemos unha reunión E choca moito, non, que estés facendo eso. Tamén sei que ti sabes o tema. que sí, o sea, eu recoñezo a miña responsabilidade, recoñezo que metí na pata e evidentemente eu asesorarei con que teña que asesorar e efectivamente, se legalmente non me podo presentar, romperei públicamente, sacarei unha nota de prensa disculpándome que a veciñanza que se pudo ver afectada, publico a quisa para que vexan cara e que efectivamente non era motivo de estafa de ningún tipo, que viña do Concello e que efectivamente non levaba os logos pertinentes. E tamén, se que ten, houve unha reunión dunha hora con estes entrevistadores, cos entrevistadores, e efectivamente se me explicou a Anquisa e inicialmente, o sea, iba a ser facer telefónicamente. É iso, preguntar, como non me recordo do Concello, todo responsabilidade. No, é un traballador do Concello, que non é da Habana, pero é un traballador do Concello. A verdade, estamos aí, non debe subir a información que se vai É un traballador do Concello. E que además se servicios, hai a ser mover. Da área de servicios sociais. Porque, bueno, é un traballador do Concello, pero que sabe disso. Pero está aquí, se non hai contido das servicios sociais, da Consellería, non te saca mucha mala sorpresa. Aquí non sei. O que é iso, como secretario, é información, cando os meus compañeros de oposición do paso do comité tenemos entrevistas de televisión, a transparencia pode fazer. A miña casa non forma. Tamén hai outra cousa, Mónica, onde se vai escolher as casas de forma aleatoria, non é a preferencia do entrevistado, aleatorio non é iso. Aleatorio non é a ver, porque a diferencia. Se é aleatorio, eu collo unha portaria informática, eu botón escollo o veciño do chou. Non os veciños que a mí me interesa. Porque eu falei con o veciño, e dixeme, non, a miña casa que non teño, que estes non son do meu pai. É certo, non van a ir, por qué? Pois porque non se fixe de forma aleatoria, isto non ten un técnico a veces de ningún tipo de nada. Eu sinto que é un programa bonito, interesante, pero que eu sei que non hai como coller as cousas. Eu só vou dizer dúas cousas que me parece algo escoitei, pero non vi cuando non é moi interesante, quizás que está por la vida preguntando, pois, debe ser que o mellor, pois, o van a perder, pero así, isto, eu tamén, bueno, podría decir, asesora é retirada de si vai para isto dá lugar a que despois, cando veñan a facer certas cousas, Sí, desconfíen, sí. A mí, o primeiro que me dixeron é, como permitides que fagas isto? Pero, Pois fixeron, e que sei. Teño unha última apreciación, unha publicación do PES, posto do Concello da Baña, de fai 9 horas, e o Concello da Baña vende recibir 900 mascarillas para distribuir entre os colectivos máis vulnerables a COVID-19. Operarios municipais de limpeza e traballadores sociais. Supoño que aquí se refire aos traballadores do seu domicilio ou usar. Entón, pido que se corrixa isto, porque o traballador social temos un, por certo, non dá Claro, sí, a son os conclusión. traballadores do SAF, sí. E o pai... Alguna pregunta máis? Non. Levantando o pelo.